Xa funciona, sí. Vale. Bueno, bons días a todos e a todas. Damos comezo ao pleno ordinario da Corporación do 20/7 de 2017. Primeiro punto orde do día, aprobación do borrador de acta da sesión ordinaria 19/6 de 2017. Alguna intervención? Non hai intervencións, polo tanto, dáse por aprobado por unanimidade e pasamos ao punto número 2, proposición do Grupo Municipal do BNG para a mellora de seguranza viaria na estrada PO 223. Está entendido? Sí. Señor secretario, ten a palabra. Moitas gracias. A Comisión de Mobilidade e Infraestructuras sobre Servizos o 17 de xullo de 2017 acordou dictaminar a proposta do Grupo Municipal do BNG para a mellor seguranza viaria na estrada PO 223 favorablemente por maioría coa excepción dos grupos municipais do Partido Popular, Marea Pontevedra e Mixto Cidadáns. Señor secretario, ten a palabra o señor Gómez. Se lle das aí. Señor Gómez Xunqueira. Señor alcalde, moi bons días a todos e a todas. A verdade é que o Concello de Pontevedra leva feito un esforzo máis que importante por mellorar a calidade de vida nas parroquias. Probablemente un esforzo que se fai con maior intensidade incluso que na propia cidade, pero, dende logo, aplicando os mesmos criterios e buscando os mesmos obxectivos que se buscan en todo o territorio municipal. Entre eles, poderíamos citar a alta calidade urbana, a priorización do tránsito peonil sobre calquera outro, a seguranza viaria, a accesibilidade universal, porque estamos falando da utilización do espazo público, pero poderíamos tamén referirnos a outros como a dinamización sociocultural, a recuperación do patrimonio, etc. Precisamente esta acción política feita de maneira equilibrada en todo o territorio a que nos ten convertidas nun referente a nivel internacional, casi poderíamos decir que mundial, e precisamente ese referente quen sirve para a promoción da cidade e como dinamizador da nosa actividade económica. Ben, nas parroquias do Concello, a loita contra a violencia viaria cobra un papel moi destacado e moi importante, porque, ademais do que acontece na cidade, ali estamos colocados nunha verdadeira vanguarda, realizando accións e tomando decisións, aplicando o modelo de seguranza viaria, en contextos nos que hai moita menos información e moitos menos traballos desenvolvidos do que hai para o espazo urbano, porque, desgrazadamente, ao longo do tempo, as zonas rurais foron moito menos estudadas neste tipo de accións do que o espazo urbano, onde xa sabemos moitísimo máis. Entón, efectivamente, estamos situados nun espazo de vanguarda e os espazos municipais, o espazo público municipal, comeza a ter un tratamento coherente, coordinado e que empeza xa a estar bastante estendido polo territorio. Sen rematar aínda, pero bastante estendido. Neste último mandato, contamos nese esforzo importante de mellora da seguranza viaria ou de loita contra a violencia viaria co apoio da Diputación, que grazas aos seus plans provinciais está a facer das estradas na provincia, sobre todo cando pasan por zonas poboadas, que está a facer que teñan un tratamento semellante que o que lle dá o Concello de Pontevedra. Sen embargo, non podemos dicer o mesmo da Xunta de Galiza, porque a súa rede viaria aínda non está adaptada aos criterios dos que falamos ao comezo, aos criterios de calidade urbana, priorización do tránsito peonil, seguranza viaria e accesibilidade universal. E, sobre todo, non está adaptada a nivel de concepto ni de idea. Hai que diferenciar, que iso é un dos piares básicos do que se fai no Concello de Pontevedra, hai que diferenciar entre o que é unha rúa donde a prioridade ten que ser peonil do que é unha estrada donde a convivencia ten que ser entre tráficos ou entre tránsitos ten que ser dun outro xeito completamente diferente. Polo que vemos nas estradas da Xunta de Galiza, nas parroquias
deste país noso, de Galiza, non se fai esa diferencia e priorízase o tránsito de vehículos, os privilexios de quen conduce, sobre o tránsito peonil, que é realmente o prioritario, porque é o que nos afecta a todas e a todos. Un exemplo disto témolo na PO 223, tamén coñecida como Estrada de Campo Lameiro, que ten pouco máis de 8 kilómetros no concello de Pontevedra, atravesando as parroquias de Lérez e Santo André de Xeve, que, sen embargo, que precisan dunha atención prioritaria, porque neles o único elemento que hai de loita contra a seguranza viaria neses 8 kilómetros é un que adoptou o Concello de Pontevedra na única zona en que podía, nos primeiros 200 metros que teñen a velocidade limitada a 30 km por hora. A partir de aquí, atopamos limitacións a partir deses primeiros 200 metros, atopamos limitacións a 50, a 70 e mesmo a 90 km por hora, que a convirten esta estrada nunha infraestructura realmente moi perigosa, porque non podemos esquecer que entre a Porta da Coxa e seguro ata Couso, pero incluso ata sair do lugar de Fragoso, ten unha altísima... Gracias, señor alcalde. Decía que hai limitacións a 50, a 70 e a 90 km por hora nunha zona de altísima densidade de poboación que vive nas marxes desta infraestructura, desta estrada, e que neste momento ten verdadeiros problemas, ten auténticas dificultades para simplemente cruzar esa rúa. Os nenos, por exemplo, e as nenas que viven en Couso, pegadiños ao Colexio de San Bieito, é imposible que accedan con seguranza a esa escola. É imposible que utilicen eles sós o espazo público como poden facer outros centos ou outros miles de nenos e nenas de Pontevedra. Ben, ademais de termos unha poboación moi elevada, nesta zona hai varias infraestructuras, varios polos que atraen a poboación que sí ou sí ten que acudir en algún momento a andar e utilizando con tránsito peonil. Citemos, por exemplo, o Centro de Saúde de Lérez. Un centro de saúde é un polo de atracción de persoas e precisa indefectiblemente ter no seu arredor o tráfico calmado. É un dos puntos onde máis necesario é que o tráfico estea calmado, porque, ademais, é un espazo onde moita xente da que ten que asistir por motivos evidentes ten dificultades na súa mobilidade ou ten mobilidade parcial ou continuamente reducida. Precisamente por iso ten que asistir ao centro de saúde. E é, por suposto, un sitio onde van persoas maiores, menores de idade, que teñen que acudir sí ou sí a andar. É imprescindível que ao centro de saúde se poda asistir con seguridade. E, ademais, é un obxectivo do modelo Pontevedra que os centros de saúde teñan o tráfico calmado. Temos que tratar as nosas parroquias igual que facemos no centro da cidade, donde se está dando ese tratamento tamén aos centros de saúde. E algo semellante poderíamos engadir nesta vía na parroquia de Xeve, onde hai unha farmacia que abre as súas portas directamente sobre unha limitación de 70 km por hora, no que un accidente é prácticamente mortal de necesidade. Como decía antes, é imprescindível atender aos menores de idade e, sobre todo, ás crianzas, ao público infantil, que ten que facer vida necesariamente arredor desta estrada. O Parque da Bouza, desde que foi reformado e convertido nun exemplo do que se pode facer nas parroquias no espazo público, é un punto onde van xogar os nenos e as nenas. Lembremos que o xogo é, como nos lembra Tonucci, como Tonucci nos di, un elemento fundamental na socialización dos nenos e das nenas e que poidan xogar en liberdade e que poidan xogar no espazo no que viven de xeito autónomo é probablemente o xeito en que unha administración pública mellor poida contribuir ao seu desenvolvemento como persoas adultas. Hai tamén
zonas nas que acoden os menores, por exemplo, na zona de Lecer de Fragoso, perto do Centro Social de Fragoso. Non hai máis que ir por ali e ver como están a xogar os nenos e as nenas e como é un punto de encontro dos adolescentes desta parroquia ou desa zona do Concello. E está pegadiña tamén a esta estrada. Tamén é preciso, por eles, que a estrada teña o tráfico calmado e que sexa absolutamente segura. Non podemos esquecer o contorno dos dous centros escolares. Xa falei do de San Bieito de Lérez, onde o Concello está ahora mesmo a facer un esforzo para que o contorno do colexio sexa seguro e os nenos e as nenas podan ir ali de xeito autónomo, pero é imprescindível actuar tamén neste espazo. Neste espazo quero dicir que é a rúa. Tamén o centro escolar de Xeve, donde no anterior mandato o propio Partido Popular reclamou que se tomasen medidas de seguranza viaria que, parecenos, as que a Xunta admitiu, parecenos absolutamente insuficientes. Centro social do Teleclube de Lérez, o Centro social do Teleclube tamén de Xeve, o Centro social de Fragoso, toda a poboación que vive nas beiras desta estrada, son, polo tanto, elementos que fan que, como decía, sexa imprescindível aplicar nela os mesmos criterios que se aplican no resto do espazo público do Concello de Pontevedra. En definitiva, pedimos que dende a súa entrada na Porta do Sol até saír de Fragoso teña máis concepción de rúa que de estrada, de espazo onde se prioriza o tránsito peonil, onde se priorizan outros usos que non son o dos privilexios do vehículo privado. E, polo tanto, pedimos que iso se faga limitando a velocidade a 30 km por hora e instalando lombos salvavidas para garantir o cumprimento desa limitación, garantindo que é posível cruzar a rúa con seguranza e sen medo a morrer atropelado por algunha persoa desalmada que pase sabe Dios a que velocidade, porque o espazo público non só ten que ser seguro, sino que temos que considerar e sentir que é seguro para que as persoas, todas as persoas, dende que somos nenos e nenas ata sermos anciáns, podemos utilizalo, efectivizando a existencia de percorridos peonís continuados e sen barreiras en función do espazo que teñamos. Haberá onde poida haber beirarrúas, haberá onde teñamos que calmar o tráfico por debaixo de 30 km hora, porque hai que compartir o espazo entre coches e peóns e simplemente a beirarrúa non cabe ou calquera outra criterio técnico que se poda utilizar. Por suposto, priorizando o tránsito peonil sobre os demais, conseguindo que o espazo, como decía, sexa seguro e con esa sección de seguranza e, en definitiva, trasladando a todo este espazo artellado alrededor da PO 223 o modelo Pontevedra e para iso pedimos o apoio de toda a corporación. Moitas grazas. Moitas grazas, señor Gómez Xunqueira. Algúnha intervención? Señora Rey Martínez, ten a palabra. Gracias y buenos días. A mí me extraña enormemente que no exijan a la Xunta de Galicia clara y llanamente la instalación de lombos pontevedreses, que acabará siendo más una imagen de marca del BNG o quizá el principal objetivo político e ideológico de ese partido. Una mejora de seguridad vial no debe alcanzar solo a peatones, también afecta al tráfico viario, y es que dentro de esas máquinas infernales que circulan por las carreteras también van personas, incluyendo niños y niñas, crianzas, enfermos y conductores que pagan la ITV. Por la PO 223 circulan diariamente más de 1.600 vehículos, según se desprende de los aforos de tráfico de la Xunta de Galicia, es decir, la intensidad media diaria, o IMD. E insisto, en ellas van personas que también tienen derechos. Por supuesto que desde Ciudadanos esperamos que la Xunta actúe en materia de seguridad en la PO 223, al igual que en todas las carreteras de su titularidad con problemas de seguridad, pero teniendo en cuenta a todas las partes, peatones, conductores y pasajeros. Y esperamos que la Xunta consiga consensuar
soluciones con el Concello, con independencia de partidos y de ideologías, soluciones únicamente técnicas. El tema de seguridad vial se debería de enfocar con un concepto diferente al actual, analizando en profundidad los problemas y llegando a soluciones acordes a las necesidades de todos y de todas, y no únicamente por imperativo. No es correcto penalizar a los ciudadanos que utilizan sus vehículos cuando se pueden materializar medidas alternativas que, beneficiando a los peatones, no incidan sobre la utilización de las carreteras y que permitan la coexistencia de ambos tipos de comunicación. Itinerarios peatonales alternativos acondicionados, ampliación y construcción de aceras, instalación de pasarelas peatonales, semaforización. Hay otras maneras, hay otras formas de alcanzar la seguridad y, sobre todo, hay otras necesidades en el rural y sobre ellas también deberían de trabajar. Con todo ello, el voto de Ciudadanos, porque supongo que no podremos votar los puntos por separados, es no. Así, no. Moitas grazas, señora Rey. Creo que o señor Rey ten a palabra porque ahora está. Espera un momentiño. No, agora sí. Bueno, moitas grazas, señor alcalde. Bo día a todos. Se o señor Gómez Xunqueira vai seguir sendo concelleiro do rural, igual era bo que pedise vez nun oculista, porque creo que ve unha realidade nas parroquias distinta a que ven moitos pontevedreses, sobre todo os que viven nelas. Todo o mundo sabe que Pontevedra é unha cidade que circula a 30. Iso, entre outras cousas, favorece a distracción, que, polo que se ve, é algo no que está interesado o bloque de Pontevedra. Extraña esta moción, en primeiro lugar, porque se insta a Xunta de Galicia para facer obras de calmado de tráfico na estrada de Lérez a Campolameiro e parece que falar con outras administracións é un dos traballos dos gobernos das administracións. Un dos deberes dun goberno municipal debería ser chamar por teléfono, enviar escritos e concretar encontros con outras administracións e a través do diálogo levar adiante actuacións que redunden en beneficio de todos. Non sabemos cantas veces o intentaron antes de presentar esta moción ao Pleno. En todo caso, é evidente que Pontevedra é unha cidade que circula lenta, que circula a 30, sucede co contrato das piscinas, no que sumando ano tras ano xa levamos 9 de atrasos, sucede co abastecemento de auga que segue sen chegar a moitos fogares do rural, a pesar do contrato de hai 20 anos. Extraña que se garanta aos cidadáns que disporán de auga nas actuais condicións ata setembro. Habería que matizar os cidadáns que neste momento dispoñen de auga, porque hai moitos veciños e moitas familias de Pontevedra privadas dese servizo. Sucede co saneamento outro tanto, sucede co transporte inexistente no Concello ou sucede coa captación de novas empresas. Cal de 300, de 200 ou de 100 traballadores instalou no Concello nestes 20 anos. Será por todo iso que parece que ao señor Lores non lle chegan os 20 anos que vai levar de alcalde de Pontevedra e precisará outros 20, porque se circula a 30. O gran debate deste mandato está sendo este do calmado de tráfico, que lle serve para encirrar o conflito, seguir polarizando a xenda, distraendo de temas nos que realmente o balance do goberno da súa xestión está sendo cativo. E fíase todo aos redutores de velocidade. Superaban os 300 no Concello cando se xubilou o funcionario que os estaba inventariando e agora debemos andar xa por unha cifra que duplique esa cantidade. A respecto dos lombos, non estorbaría, falando de todos os lombos, non estorbaría o diálogo cos veciños, e non só cos dos consellos parroquiais dóciles, senón tamén con aqueles que forman parte de colectivos dos que non é previsible
escoitar cousas bonitas desde o Concello de Pontevedra. Tampouco estorbaría cumprir as características técnicas que exixe a normativa. E non estorbaría pensar noutras medidas de calmado de tráfico, como son as rotondas, como son a instalación de semáforos, e mesmo unha tan simple como limpar de maleza as cunetas, e, en moitos casos, construir nas cunetas beirarrúas para que os peóns poidan transitar por elas tranquilos. Vostedes prefiren a velocidade a 30 por decreto, segundo vostedes funciona de maravilla, debe de ser grazas a que os de Pontevedra, cando imos a 31 ou a 32, pois nos dan grandes mareos e temos que reducir a 28, a 29 ou a 30. Por eso se pode pensar que Luís Fonsi, por fortuna para el, ten devanceiros pontevedreses. E o malo de todo isto é que Pontevedra sigue camiñando a 30. Pontevedra, modelo Luís Fonsi, ou Pontevedra, modelo Tartaruga. Moitas grazas, señor Rei. Señor Fernández González, ten a palabra. Gracias, señor alcalde. Bos días a todos e a todas. Nos imos a votar a favor do contido desta moción, pero iso non impide que aproveitemos para facer unha crítica rigurosa do que se deixa traslucir do seu contido. Porque a presentación desta moción non ten nada de inocente. Non é tampouco que lles preocupe moito o tema, porque se así fose, houberan tomado outro tipo de medidas e mantido outro tipo de contactos. Este é simplemente un tema de oportunidade. É unha especie de y tú más, ante unha situación creada por vostedes, coa execución de lombos en algunhas parroquias. Ante esta situación, o que pretenden é implicar tanto os grupos da oposición como outras administracións buscando unha cobertura que vostedes deberon buscar antes. Este é o seu xeito de facer política, a trompicóns. A raíz desta moción presentada, nos estivemos repasando a información que apareceu nos medios de comunicación sobre a última entrevista que tuvo vostede, señor alcalde, co señor Núñez Feijóo, presidente da Xunta de Galicia. Buscamos nos medios de comunicación porque, como xa costumbre, vostede non dá conta de eso, do que fala co señor Núñez Feijóo, nin na Xunta de Portavoces, nin nas comisións informativas. Pois o certo é que esta proposta, que agora se nos trae aquí e que tan ben e tan dilatadamente defendeu o señor Gómez Junquera, pois non figurou entre os asuntos que, según di a prensa, falou usted nesa reunión co señor Núñez Feijóo. E decimos nós, que, aínda respetando o dereito lexítimo que ten o BNG a presentar as mocións que considero oportunas, houbera tido máis efectividade que este tema fora tratado por vostede nesa reunión co señor Feijóo. Porque cando un goberna ten unha responsabilidade que é a de xestionar. E esta xestión implica falar, arrancar acordos con outras administracións que beneficien os veciños e as veciñas. Iso de que o goberno de Pontevedra lle pida ao pleno que inste á Xunta, a min me soa a deixación de funcións. A un recoñecemento explícito da incapacidade de xestión ante outros organismos e a ineficacia de un goberno que está en decadencia. Os cidadáns de Pontevedra lle deron a vostede e ao BNG un mandato para gobernar, certo que en minoría, e que parece que lle indicaron que debería intentar chegar a acordos. E dentro dese mandato tamén está a falar con outras administracións, porque falando con outras administracións tamén se poden conseguir beneficios para Pontevedra. Entón hai unha certa sensación de derrota cando un goberno trae ao pleno propostas que deben formar parte da súa xestión natural, porque o natural é chegar a acordos con outras administracións. Estásenos a pedir a nós que avalemos a súa propia ineficacia para conseguir chegar a acordos coa Xunta de Galicia. E iso parece que deixa descoberto algunhas miserias, porque en realidad o que deberían traer aquí sería unha dación de conta das súas negociacións coa Xunta de Galicia en temas relativos a Pontevedra. Iso é o que debería vir ao pleno desta corporación. En todo caso, se ese vai a ser o camiño, se o camiño que van a seguir vostedes é este, nós, dentro do Partido Socialista, vamos a aproveitarlle ahora para lembrarlle uns cuantos temas sobre os cuales o señor Lores non falou co señor Feijóo,
é que nesa deriva que teñen vostedes de presentar mocións, pois igual lle sirve para presentar máis mocións no futuro, non? Por exemplo, vostede non falou do saneamento do rural co señor Feijóo. Non falou. A Xunta está incumprindo o compromiso de firmar un terceiro convenio. E agora, o BNG, vostedes, pretenden, ademais de non falar co señor Feijóo, que o paguemos todos os cidadáns, o saneamento do rural, cando hai un compromiso de que sea executado con un convenio coa Xunta de Galicia. Tampouco falaron da estrada de Vilagarcía. Debe ser que é menos peligrosa, menos importante que vaya a Campo Lameiro. Non falaron tampouco da carretera Bella a Marín, que agora parece ser que se nos quere ceder un anaco. E, polo visto, sin compromiso de inversión. É dicir, os cartos poñémolos nós. Eles non os ceden e nós poñemos os cartos. Unha magnífica xestión e enténdase a ironía. E tampouco falaron do paseo peatonal que se podría facer sobre esa estrada en vez de andar falando da burrada de pilotar sobre o mar. Tampouco falou o señor alcalde do plan de Monteporreiro, prometido polo PP no 2011, retomado como moción no 2016, asumida polo BNG no 2016 e ni unha palabra. Do Colexio de Valdecorvos, nada. Do Centro para a Escola de Restauración, ni se le espera. Da devolución do ingresado de máis polo Centro Lúdico Deportivo da Parda, que leva anos reclamado, máis de medio millón de euros, tampouco falou co señor Feijóo. Da negociación para o novo Pexón, xa, para que mencionalo. Da xilización do transporte metropolitano, outro dos grandes temas olvidados, tampouco se falou. Do saneamento dos gafos, nada. Teremos que poñer tamén cartos dende o Concello. Da solución dos problemas de convivencia nas instalacións deportivas do Pontillón, que os hai, e gordos, tampouco se falou co señor Feijóo. Da colaboración en proxectos para humanizar barrios, tampouco. Nun plan de medidas para potenciar o Camiño de Santiago, nada. Un plan de mellora das infraestructuras educativas públicas? Nada. A mellora das instalacións do punto de encontro, un tema importantísimo e urxentísimo? Nada. Dun convenio a tres bandas coa Universidade para intentar dotar a Pontevedra dunha residencia de estudiantes? Tampouco. Xa do plan conxunto para erradicar as especies invasoras xa non vamos a falar, porque votaron vostedes en contra de erradicar a erva da pampa, para que vamos a falar, non? Dun plan integral de humanización das estradas autonómicas, donde podería entrar esta moción. En ese plan integral podería entrar esta moción, tampouco falaron. Dun plan de actuación específico para o Hospital Provincial, e non esa postura ambigua que veñen mantendo vostedes e que permite a privatización, tampouco. Como ve, señor alcalde, quedanlle vostedes unhas cuantas cousiñas no tinteiro para seguir facendo mocións. Nós preferiríamos que esas mocións, esas cuestións, as falara vostede co presidente da Xunta e algo arrancara para Pontevedra, porque en realidad non son capaz de adivinar de que falou vostede co presidente da Xunta. Entón, sirva esta exposición de guía para futuras mocións e sirva tamén de mostra de como non se debe xestionar a gobernanza, porque aínda tendo razón, aínda estando de acordo co fondo da cuestión, isto debe tratarse de outro xeito e non nunha moción no pleno. Por lo tanto, eu con todo o cariño e con todo o respeto, lle pido que espabile un pouco, señor alcalde. Moitas gracias. Muchas gracias, señor Agustín Fernández. Señor Abal, ten a palabra. Moitas gracias, señor alcalde, e bo día a todas e a todos. Miren, hai mociones que aledan a un o día, e como decía outro día o noso alcalde, encántame que traia esta moción hoxe aquí o señor Gómez Unqueira, porque, se vostede sabe, nós fixemos unha reunión aberta con todos os consellos parroquiais na Casa das Campás, onde se constatou que o fracaso dos consellos parroquiais, o fracaso do modelo de participación cidadán por parte do bloque. E vostede non se lle ocorre mellor maneira, señor Gómez Unqueira, de darnos a razón que facer unha rolda de prensa con dous veciños. Un deles baixou da terceira planta a segunda porque a petición súa que fixo os veciños de Lérez non lle quixeron vir. É triste, ou lamentable, que o faga peor que o seu compañeiro antecesor, Luís Bará, que xa deixou destrozado o Consello Parroquial e vostede dalle ata de defunción. Porque da súa moción pode despenderse, señor Gómez Unqueira, que en Lérez temos o Encanterillao, en Casal Dorado ou en Ramallás, porque aquí non o pon. Despéndese que
non hai mal estado en ningunha carretera, que están todas asfaltadas, pode suspenderse de que o servizo de recollida de lixo funciona perfectamente, que os contenedores están perfectos, que non fai falta o parque de Médico Ballina, aprobado en Consello Parroquial e a xente esperando e traizoados polo señor Bará e agora polo señor Gómez Unqueira. Tradúcese que as aceras de Médico Ballina, as persoas con mobilidade reducida non teñen que baixar a rúa para poder circular por elas polo mal estado en que están, señor Gómez Unqueira. Dedúcese que a Rúa do Torre debe estar arransada. Dedúcese que os falta a Fontaíña, o camiño a Fontaíña, aprobado en Consello Parroquial, xa está feito. Dedúcese que as marquesiñas están ben. Dedúcese que os tramos de viales teñen todos luz. En definitiva, señor Gómez Unqueira, para que trae aquí esta moción? Vostede non quere dar a cara cos veciños que o invitaron a asistir a varias reunións e sacase da manga unha moción cobarde para vir ao pleno e falar do que non hai que falar, que do rural e das parroquias e do que necesiten. Mire, señor Gómez Unqueira, vostede sabrá que se vostede houbera falado, fíxese, se vostede houbera falado coas asociacións, houbera sabido que este grupo se estive ali 2 veces, fai ano e medio, tratando con unha das asociacións que acompañaron a vostede ao seu lado, xa estivemos ali tratando o asunto dos lombos. E xa consensuamos coa asociación os puntos onde instalar os lombos. Pero esa persona xa non está na asociación. Vostede saberá por qué. Vostede saberá por qué e como funcionan vostedes coas asociacións, señor Gómez Unqueira. E trae unha moción que chega tarde, mal e arrastras. Chega tarde, señor Gómez Unqueira, porque, como decía, xa estivemos ali e xa o consensuamos coa asociación. Chega mal, señor Gómez Unqueira, porque non conta cos apoios necesarios, nen cumple todas as necesidades das parroquias. E chega arrastras porque non apoiou ninguén, señor Gómez Unqueira, non apoiou ninguén. Vostede o que tiña que facer, que sempre que nos trouxemos aquí, é que estás enmendando toda a súa política e todo o seu discurso, señor Gómez Unqueira. Cada vez que un grupo de oposición trouxo aquí ao pleno un problema dunha parroquia, vostede sempre decía isto tense que consensuar nos consellos parroquiais, e serán os consellos parroquiais onde consensúe. E ven vostede aquí con un tema que non foi tratado no Consello Parroquial, si foi falado pero non foi aprobado, e todos os acordos que o Consello Parroquial da Parroquia de Lérez lle pediu os incumple sistemáticamente. En definitiva, trebo unha moción aquí para enmendarse ao seu grupo, para poñerse a venda diante dos ollos, para tirar hacia adiante e para non poder dar a cara cos veciños, señor Gómez Unqueira. Eu voulle dicir as nosas, porque a asociación, os veciños saben da imposibilidade que nos atopamos nós a hora de instalar os lombos. Como vostede sabe, a normativa autonómica nas travesías non permite a intensidade a maior de 5.000 vehículos día. O tramo contabilizado son 6.065, escoitei antes outra cifra que non é correcta, e nós estábamos traballando antes de que votaran aos críticos da asociación, estábamos traballando noutras medidas de calmado, señor Gómez Unqueira. E vostede trae aquí oportunismo, porque ademais tamén o escoitei por outros grupos, e tampouco é certo, isto xa foi tratado coa Consellería. De hecho, a Administración pediulle que aportasen estudios previos e proxectos para as vías que vostedes consideran que necesitaban unha reforma. E pasaronlle 6 proxectos. Pasaronlle a carretera Vella de Marín, entre Fernández Ladreda e o límite con Marín, a de Pino Bora, a de Ponte Caldelas, a de Villa García, a de Alba, a de Pontebora e a de Pontevedra a Campolameiro. Isto foi tratado no abril de 2016 e o remitiu vostede a Consellería, señor Gómez Unqueira. Eu quero dicir que se reúna cos veciños, que deixe de ser un cobarde, vostede e o seu grupo se reúna cos veciños de a cara e non se esconda coa típica moción de oposición do bloqueira que fan en todos os municipios. Nada máis e moitas gracias. Moitas grazas, señor Abal. Señor Gómez Unqueira, ten a palabra. Dende esta asociación de veciños vimos denunciando de xeito reiterado o mal estado no que se atopa a estrada PO 223 que vai dende Pontevedra a Campolameiro e que discorre por esta parroquia, así como o total abandono e deixadez no cumprimento da normativa existente no que se refire ao control de velocidade dos vehículos que transitan, que en moitos tramos máis ben parece unha pista de carreiras e que se fai necesario que se tomen medidas de calmado de tráfico pola seguridade de todos os veciños. Pontevedra
20 de xuño de 2017, Asociación de Veciños de Lérez. Vale? Vale, Asociación de Veciños de Lérez. Nin dóciles, nin non dóciles, nin nosos, nin non nosos, nin nada que se lle pareza. En Pontevedra, a participación dos veciños e das veciñas é de todos e de todas. E o Concello reúnese con todos e con todas. A Asociación de Veciños de Lérez reclama o que está reclamando este Concello, este grupo municipal. E ademais, nós non nos andamos polas ramas, non lle damos voltas, non andamos con reviravoltas extrañas. Podería agradecerlle ao señor Agustín Hernández o voto xunqueira, vale? O voto favorável, pero non é complicado con ese panoplia que nos fixo despois aí. É difícil, pero é que todos vostedes andan a darlle voltas e voltas e voltas porque non comparten o modelo Pontevedra. Volvamos a do que se trata. Do que se trata é de que non comparten os criterios polo que se traballa co modelo Pontevedra e non queren que se apliquen nin no centro, estuveron incluso en manifestacións para que non se aplicasen na cidade, pero tampouco queren nas parroquias e en canto teñen a máis mínima oportunidade, así o manifestan. Miren, falamos dun problema moi serio. Como dixo, creo que foi a señora Rei, que precisa estudios serios, difíceis, complexos. E resulta que donde se fan eses estudos, cando hai congresos, a quen levan, a que falen, a que expoñan a experiencia e a que digan por que obtemos resultados na loita contra a violencia viaria é ao Concello de Pontevedra e ao noso modelo. Será porque funciona, vale? Non falamos de calquera problema. Falamos de 1.250.000 mortos no mundo este ano. Falamos de que vivimos na provincia do Estado español con máis violencia viaria e que por eso ten os seguros máis caros. E Pontevedra contribúe a eses datos con 0 mortos. Con 0 mortos. Porque o modelo Pontevedra funciona. Déanlle todas as voltas que queiran. Póñanse do lado de todas as persoas que queren manter privilexios por enriba da seguridade e da saúde das persoas. Sexan todo incongruentes que queiran, señor Abal. A carretera de Marín ten lombos en Marín, por poñer un exemplo. Onde están os estudos técnicos para eses lombos que consensuaron cos veciños de Lérez? Eses estudos técnicos que incluso reclamaron vostedes na comisión. Onde están? Si va vostede, vale, si os pedimos nós non valen. A ver, seriedade, que falamos dun asunto serio. Non falamos de que uns cuantos podan andar a correr co seu coche. É máis importante que unha persoa quere pasar un lombo a 60 e o amortiguador dese coche que a vida dun neno e unha nena. Falamos diso? Non falamos diso. Falamos de cousas importantes. Cantos mortos precisan vostedes que haxa antes de adoptar unha medida de seguranza viaria? Cantos queren? Veña, va. Son as preguntas que hai que responder. Non son estas outras, non son estas cositas de si ten que ser unha beirarrúa ou si ten que ser un lombo ou si non sei que. Cantos mortos queren? O noso método, o modelo Pontevedra... Non se pode interrumpir a por parte. Eu agradecería moito que estiveran calados porque non é a forma. Un respeto á xente que este falando. O modelo Pontevedra funciona. Perdón. Estamos no pleno da corporación e ustedes gardan silencio, por favor. Por favor, vale, por favor. Yo pido por favor por última vez. O modelo Pontevedra funciona. Mírase en congresos, en reunións, en publicacións, en estudos universitarios. E se vostedes non queren aplicar eses criterios nas parroquias de Pontevedra, se non queren tratar con equidade
a todos os veciños e veciñas, dígano claramente, dígano, pero non se atreven, porque vostedes tamén saben que é o que queren e que é o que piden a inmensa maioría das nosas veciñas e dos nosos veciños das parroquias. Moitas grazas. Moitas grazas, señor Gómez Xunqueira. Señora Rey Martínez, ten a palabra. Gracias. Seguridad y salud de las personas. Pues miren, seguridad también es la policía de proximidad, seguridad también es cortar la maleza de Monteporreiro, seguridad también es limpiar los caminos de Mollabao, que el camión de basura deje de pasar por la plaza de Curros Enríquez cuando está llena de niños y de niñas. Seguridad también es el transporte público, seguridad también es arreglar y poner aceras, alumbrar zonas como Campolongo, las ratas que están en la parda por falta de limpieza, afirmar las carreteras. Los suelos de los parques infantiles también implican seguridad. Las instalaciones deportivas en condiciones, como está ahora mismo la pista de Barcelos, también es seguridad. Ciudadanos está a favor de la seguridad, evidentemente, pero no de su seguridad. Moitas grazas, señora Rey. Señor Agustín, ten a palabra. Gracias, señor alcalde. Nós non queremos que vostedes nos agradezcan nada, Non queremos que nos agradezcan nada, señor Gómez Xunqueira. De verdad, nos votamos, pero non para buscar o aplauso de nadie. Votamos en conciencia, según entendemos que son cousas boas ou non. Se son malas, votamos en contra. Se nos parece que son malas, e se nos parece que son boas, votamos a favor. Mira, a demagoxia sempre é mala, señor Gómez Xunqueira. Sempre é mala. Pero en exceso vólvese patético. É que vólvese patético o discurso que vostede acaba de facer. Pero como se atreven vostedes a vir aquí a presentar unha moción sobre un tema que debería estar absolutamente debatido e consensuado polo señor alcalde co presidente da Xunta de Galicia? Veñen aquí e nos fan unha historia, nos contan unha historia da seguranza viaria e do millón de mortos que hai o ano en todo o mundo. Home, aplíquense vostedes no que son as súas competencias, porque falar dos demais é moi fácil, pero logo non todo se reduce, non toda a xestión do Grupo Municipal do BNG e do Goberno do BNG vai a ser poñer ou quitar lombos. Non pode ser eso, terá que haber máis cousas. Porque a xente votou para máis cousas. E non se están vendo. Dese unha volta polos barrios. Home, agradezcolle que ayer fora por Fonte Santa. Agradezcolle que fora por ali. Xa sabe onde está, non? Xa sabe onde está. Non sabía onde estaba o lavadeiro, pero sabe onde está o barrio, non? Vaya polos barrios, desplácese un poquinho máis alá de 1 kilómetro da Peregrina. Fale de eso. Fale, por favor, porque vir aquí a contarnos a película de que os lombos salvan vidas e o millón de mortos e tal, sona a demagoxia excesiva. E realmente, incluso eu sinto vergoña allea da súa segunda intervención. Moitas gracias. Gracias, señor Fernández. Ten a palabra o señor Abal. Sí, gracias, señor alcalde. Eu simplemente para darlle as grazas ao señor Gómez Xunqueira por, na súa intervención, darnos por enteiramente a razón as nosas denuncias e a miña primeira intervención. Acabo de vostede ler o texto dunha asociación. Pode lernos os acordos do Consello Parroquial de Lérez, señor Gómez Xunqueira? Invítolle a que nos lea aquí os acordos do Consello Parroquial de Lérez e diga, vounos cumplir todos, punto por punto. Non, colleu o dunha asociación de feito en xuño de 2017. Cando non se fai ano e medio, se tuvo que esperar hasta xuño de 2017 para enterarse da demanda desa parroquia, neste tema estamos apañados, señor Gómez Xunqueira. Darlle as gracias, acaban de firmar a morte dos consellos parroquiais, esa é a morte que acaban de firmar vostedes, ou se acaban de emendar a súa política, xa non teñen que pasar polos consellos parroquiais os asuntos que veñen ao pleno, o dio concelleiro do rural. Nós estamos encantados con esta moción e coa súa intervención, Gómez Xunqueira. Moitas grazas. Se non hai máis intervencións, que non hai, sometemos o asunto á votación. Votos en contra da moción. Ningún. Perdón. Que entendera mal. Abstencións. 729, non? 9. Votos a favor. 10 e 2, 12. Apróbase por maioría.
A ver, como teño que decir as cousas? Pero, a ver, como teño que decir as cousas? É que non entenden vostedes que non poden falar nos plenos, que para iso teñen os representantes das forzas políticas. Bueno, mira, por favor, señores da policía, díganlle a estes señores que ou se calan, e se non se calan, se terán que marchar, vale? No, pero ese que avisei 3 veces, vale? Pero non, se non é un problema de que vos vallades, é un problema de que tendes que escoitar, entendes? Se non podedes estar interrumpindo, hombre. Xa. Que má? Pero que lle vou a deixar falar? Pero que me dices, hombre? Pasamos ao seguinte punto no orde do día. Proposición do Grupo Municipal do Partido Popular sobre licitación do contrato do servicio de cafetería e vending do Pabellón Municipal dos Deportes. O señor secretario ten a palabra para ler o ditamen da comisión. Moitas gracias, señor presidente. A Comisión de Mobilidade e Infraestructuras, Obras, Servicios do Partido Popular sobre a licitación do contrato de servicio de cafetería e vending do Pabellón Municipal de Deportes nun sentido favorable por unanimidade coa citada modificación, se ben fixo unha modificación sustituindo o prazo de 2 meses por a maior brevidade posible. Gracias. Moitas grazas, señor secretario. Señor Abeigón, ten a palabra. Gracias, señor alcalde. Buenos días, señoras y señores concejales, compañeros de esta corporación, funcionarios, medios de comunicación y, como no, a todos los asistentes al pleno de hoy. Un saludo completo y breve como la moción que ahora les voy a presentar. Vaya, en primer lugar, mi agradecimiento a la portavoz del Grupo Mixto Ciudadanos, al portavoz del PSOE, al portavoz de Marea Pontevedra y a usted, señor alcalde, como máximo representante del Grupo del Bloque, por aprobar de forma unánime esta moción nuestra en la Comisión de Bienestar Social y Dinamización Sociocultural que nuestro grupo trae hoy al Pleno. Y ustedes, señoras y señores del bloque, se pueden preguntar ¿cómo es que el Partido Popular nos agradece el que apoyemos su moción cuando llevamos más de un año sin licitar lo que piden en la misma? Pues sencillamente porque entendemos que les honra reconocer este error y que su intención sea subsanarlo apoyando nuestra moción. Esta humildad creo que es suficiente para que les demos las gracias y ojalá pueda pasar en más ocasiones. Como bien ha indicado el señor secretario, la moción se titula Licitación del contrato de servicio de cafetería y vending del Pabellón Municipal de Deportes, una de las instalaciones que todos creo que coincidimos en que es con casi toda la probabilidad en la que se podría afirmar que más visitada y frecuentada por quienes practican deporte y especialmente deportes de equipo. El Pabellón Municipal de Deportes tiene un aforo de 3.310 personas para los eventos deportivos. Desde los años 60, este recinto, como ya dije en el pleno anterior, recoge semanalmente competiciones y pruebas de diferente índole, local, provincial, autonómico y nacional, e incluso espectáculos de carácter cultural, musical, artístico y juvenil. Aunque predominantemente son los clubs de la ciudad, como la Sociedad Deportiva Teucro, Portero 2000, Club Leis, Pescamar, el Club Cisne, incluso alguna entidad privada, quienes habitualmente lo utilizan tanto para realizar sus entrenamientos como para las competiciones federadas que toman parte, y a las cuales asisten cientos o incluso miles de seguidores en calidad de público o espectadores. Todo ello hace que precise esta instalación de un servicio de cafetería y vending para abastecer las necesidades de los deportistas y, como no, del público asistente. Considerando que el Servicio Municipal de Deportes no dispone de los medios para prestar este servicio, es entonces a quien le corresponde licitar el servicio de cafetería y vending del Pabellón Municipal de Deportes, que hasta hace ya un año se estaba prestando y que se dejó de ofertar al terminar, por un lado, la vigencia del contrato, que era del 28 de octubre del 2009 al 31 de diciembre del 2012, que estaba establecida en 3 años, y por otro, las tres primeras prórrogas anuales. Una hasta finales del 2013, otra hasta finales del 2014 y otra hasta finales
del 2015 e incluso una prórroga forzosa de 6 meses hasta el 30 de junio del 2016, que incluía las cláusulas administrativas. Y dado que, a pesar de esta gran demanda a este servicio, la Concejalía de Deportes, que gobierna usted, señor Lores, repito, desde el 30 de junio de 2016 no se preocupó hasta la fecha de licitar nuevamente este servicio, que, como saben, su necesidad e idoneidad está más que justificada. Por lo tanto, elevamos al Pleno para su debate y aprobación la siguiente propuesta de acuerdo. Instar a la Junta de Gobierno, y aquí, como bien indicó el secretario, hacemos un cambio. En la propuesta ponía a que en el plazo máximo de 2 meses y lo sustituimos a que, por la siguiente aclaración, por el siguiente texto, a que a la mayor brevedad posible se licite el contrato del servicio de cafetería y vending del Pabellón Municipal de Deportes con el fin de que se pueda ofrecer este servicio al principio de la temporada deportiva que viene. Muchas gracias. Muchas gracias, señora Beigón. Ten a palabra o señor Agustín Fernández. Gracias, señor alcalde. Bueno, resulta curioso e chamativo que de repente todo o mundo lle interese o pabellón de deportes, non? En todo caso, está claro que o tema da cafetería é un claro exemplo desa situación de que falábamos do goberno, non? De que os temas se alongan, os temas se fan eternos e parece que resulta máis fácil organizar viaxes que o firmar un patrocinio cun deportista que sacar adiante a concesión dunha cafetería, non? E iso creo que dá para reflexionar, non? Por tanto, nós imos a votar a favor desta moción, da que temos as nosas reticencias co tema do vending, porque a veces pode ter outro tipo de problemas colaterales de seguridade que xa sucederon no seu momento, pero, bueno, en todo caso, creemos que é un tema que hai que solventar e, por lo tanto, vamos a votar a favor. Muchas gracias, señor Agustín Fernández. Señor Gómez Xunqueira, ten a palabra. Moitas grazas outra vez, señor alcalde. Moi bons días outra vez a todos e a todas. Para anunciar o noso voto favorável a esta moción e incluso para facer fincapé en algúns aspectos que di aquí. En primeiro lugar, que coincidimos con esa diferenza que se fai ao longo da moción entre público asistente deportistas, incluso polo feito de que as instalacións deportivas non sempre son utilizadas só para a actividade deportiva, sino para outro tipo de espectáculos e, polo tanto, é importante que atendamos tanto ao público asistente como aos deportistas e que miremos as necesidades que ten cada un de xeito separado. Tamén estamos de acordo, creo que se deixa entrever ao longo da moción, no carácter dinamizador da actividade deportiva para a economía e para a propia cidade, pero, sin embargo, non podemos coincidir con que aquí se fala de abandono, desidia e dejadez del Gobierno en canto ao cuidado das instalacións e os recintos deportivos. Non podemos admitir iso de xeito xeral no que se refire á política deportiva. Lembremos, por exemplo, que últimamente o alcalde anunciou que no 2019 Pontevedra vai se converter na capital mundial do triatlón, porque faise un esforzo realmente moi importante na dinamización dos eventos deportivos e non só así, porque nos veña así unha ocorrencia, senón a longo prazo, non? E, desde logo, ni moito menos tampouco con que estean así as instalacións deportivas. Unha, porque o Servizo Municipal de Deportes ten uns traballadores que traballan e que fan o mellor que saben. E, home, tampouco aquí, se deixa entrever aquí algún ataque aos traballadores, pois pedimos que se aclare que iso non é así. E, por outra parte, porque, home, nun momento en que estamos tramitando da orde de 5 millóns de euros en instalacións deportivas, pois, si quere numérollas, pero parece que non é exactamente a mellor expresión. De todos xeitos, como que se vota é a proposta de acordo e o Grupo Popular tivo a ben aceptar a modificación que lle propuña este grupo para, como dixo a ben o propoñente, alongar o prazo aí até na maior brevidade posible, facer ese cambio, pois anunciamos, como digo, o noso voto favorable. Gracias. Señor Gómez Xunqueira, señora Beigón, ten a palabra. Gracias, señor alcalde. No tenía pensado intervenir, pero dado que el señor Gómez Xunqueira, don Demetrio, pues solicita una aclaración respecto a la interpretación que se puede hacer del personal funcionario y no funcionario del Servicio de Deportes, decirles que todo lo contrario, nuestro apoyo, nuestra gratitud
y nuestra, de alguna forma, nuestra incondicional agradecimiento por el esfuerzo que hacen al estar en una situación de un trabajo absolutamente desbordado que tienen, tanto en las instalaciones como en la gestión de las actividades, y prueba de ello pues fue que, de alguna forma, y ustedes así lo reconocen, el tema de la parálisis que ha sufrido, la concesión de las subvenciones, que a día de hoy pues también aún están pendientes de cobrarse, las del año 2016. Por eso, que no quede la más mínima duda de que en ningún momento se hace referencia ni se cuestiona su profesionalidad, que es absolutamente ejemplar. Muchas gracias. Moitas grazas, señora Beigón. Sometemos o asunto a votación. Votos en contra, ningún. Abstencións, ninguna. Votos a favor. Apróbase por unanimidade dos concelleiros e concelleiras presentes na sala. Punto número 4. Proposición do Grupo Municipal do PSDG-PSOE en relación á situación da zona denominada Campolongo Sur. Señor secretario, ten a palabra. Moitas gracias, señor presidente. A Comisión de Mobilidade e Infraestructura na sesión do 17 de xullo de 2017 en relación á proposición do Grupo Municipal do PSDG-PSOE en relación á situación da zona denominada Campolongo Sur ditaminou favorablemente por maioría a citada proposición co voto en contra do Grupo Municipal do Bloque Nacionalista Galego. Moitas grazas, señor secretario. Señor Agustín Fernández, ten a palabra. Gracias outra vez, señor alcalde. Cando vostede, señor alcalde, pasea con visitantes de outros concellos e mesmo de outros países para vender o noso modelo de cidade, procura non alonsarse moito da casa do concello. Non? E créame que o entendo. Non? Hai zonas que é mellor que non vexan os invitados, porque o modelo de cidade, ese do que vostedes falan e que nos compartimos, ainda non chegou aí. E iso, a pesares de que nos mandatos pasados o Partido Socialista fixo un esforzo importante por ensanchar a visión do BNG en canto a necesidade de actuar máis alá da Rúa Cruz Gallastegui. Por certo, menudo horror a Rúa Cruz Gallastegui, señor alcalde. O certo é que a situación da zona chamada Campolongo Sur é un pouco paradigmática do que está pasando en todos os barrios periféricos. Tal vez o único que cambie é que o concelleiro de turno ainda non fixo unha roda de prensa con PowerPoint, non? Sobre as futuras melloras que logo quedan no limbo. Polo resto, hai moi pouca diferencia entre respecto á situación da zona de Campolongo Sur con Gorgullón, O Burgo, Castañal, Mollabao, Valdecorvos, etc. Eu vou a dar por reproducido o texto da moción para non repetirme moito, non alargarme na exposición. Vou aproveitar para ir facéndome os novos tempos de intervención que temos que cumplir. Non? Solamente indicar que xa non é só que a zona estea desatendida, senón que aos veciños nin se lles recibe, nin se lles contesta. Non? Sorprende a facilidade con que algúns consiguen audiencias, co concelleiro, incluso co alcalde, e a dificultade que teñen outros para ser simplemente escoitados. Non? Isto de gobernar para o pobo, pero sin o pobo, parece ser unha premisa que se está dando moito últimamente na Casa do Concello. Campolongo Sur é un síntoma que se suma a outra cadena de síntomas, non? Que veñen afectando a este goberno de 2 anos para aquí. Síntomas dunha enfermidade que o señor alcalde quixo combatir no mes de abril, aplicando cirurxía e provocando a maior crise de goberno dende que ele é alcalde, non? Porque vostede algo desto sabe, eu teño que reconocerlo, algo desto sabe e dase conta de que este barco vai contra as pedras, non? E vostede con el. Non é unha afirmación que fagamos solo nós, non? É algo que está na rúa e que crece exponencialmente a medida que vai avanzando o mandato como unha especie de gangrena política que vai invadindo toda a súa labor de goberno. De momento, só parece inmune a esa gangrena o seu equipo de propaganda. Ese funciona fantásticamente. Pero tamén me temo que tarde ou temprano os anticorpos que produce ese equipo de propaganda non van a ser suficientes para contrarrestar o mal que xa os ten invadido no equipo de goberno. Fai uns plenos, nunha interpelación que lle fixemos dende o Partido Socialista sobre a crise de goberno, xa lle indiquei cal era a situación do seu equipo. Entón, vou a darno tamén por reproducido. Non? Estou seguro de que, ademais, vostede é consciente de que incluso fun xeneroso con algúns dos seus compañeiros e compañeiras de equipo de goberno. O problema é que esta falta de impulso, esa desgana, esa soberbia,
afecta directamente ao benestar dos veciños e veciñas, neste caso de Campolongo Sur, de Fontesanta, de Estrigueiras, de Blanco Amor. Eu non sei se a vostedes os votaron para que vayan a México a falar do bonita que está a Rúa Benito Corval, que está moi bonita, non? Ou do espazo ganado para o lecer na Praza de España, do que todos estamos moi orgullosos. O que si sei é que vostede está provocando un profundo desequilibrio entre uns veciños e outros, dependendo das zonas onde vivan. E iso non pode formar parte de ningún proxecto progresista. Non? Por lo tanto, estáse volvendo vostede moi conservador. Non? Nós estamos de acordo en exixirlle a outras administracións que cumplan os seus compromisos con Pontevedra, pero iso non pode supoñer que o Concello deixe asumir as súas responsabilidades. Non se pode esconder detrás da figura do enemigo exterior para justificar a inacción. Os veciños de Campolongo Sur non son os seus enemigos. Son cidadáns que reclaman a súa atención e que merecen a mesma atención como mínimo que os veciños de Benito Corval. Pontevedra non é só unha foto de postal para vender. Son barrios, son parroquias nas que hai que facer como mínimo o mesmo esforzo que se fai no centro da cidade. Hoxe traemos aquí unha proposta relativa a Campolongo Sur, igual que tuxemos unha relativa ao Burgo, outra relativa a Mollabao, outra relativa ao Gorgullón. Nós o que lle pedimos é que lle fagan caso aos veciños e as veciñas, que voten a favor da moción e, sobre todo, que actúen. Moitas gracias. Gracias, señor Agustín Fernández. Señor, hai peticións pedidas. Martín González, pode ser? Hai algunha outra petición? Non? Sí, tú sí, pero... Señor Martín González, ten a palabra. Gracias, señor alcalde. Bienvenidos a todos. Bien, pues por circunstancias tuve asignada defender esta moción y lo tuve que hacer prematuramente. Reconozco que nunca había estado en esta zona y calles como Estrigueiras, Anso Bugallo Alonso, Santa Lucía o la misma colonia de Fontesanta, yo desconocía de su existencia siquiera, ¿no? Al leer la moción del PSOE, calle por calle, nos la hemos recorrido ayer y las personas que siempre me acompañan, y hemos podido constatar, efectivamente, que en 20 años el Bloque Nacionalista Galego no se acercó por allí. Siempre hablamos de las postales del centro de Pontevedra, pero hay otra Pontevedra, la Pontevedra rural, la Pontevedra de estos barrios que acaba de mencionar el compañero del Agustín, que también sienten la necesidad y miran hacia las personas del centro con envidia y se preguntan por qué la inversión no les alcanza. Cuando vemos calles que precisan de un asfaltado urgente, escuchando ahora que quieren intervenir en carreteras que no son competencia del Concello, antes que en carreteras que sí que son propiedad del Concello, como es la calle Estrigueiras, la hierba y la maleza que invade la calzada. Yo esto lo he constatado ayer, ojo, hablamos del día de ayer. Pintado y señalización ausentes. Hay aceras rotas, bordillos rotos, losetas fuera de sitio. Hay 3 contenedores de recogida selectiva para toda la zona. Muros que amenazan derrumbe en cualquier momento. Entonces, cuando vemos esto y cuando vemos que los propios vecinos de la zona dicen, señor Lores, vivimos en una situación de abandono total por parte del Concello, creo que merecen el respeto siquiera de una visita a la zona y hablar con los vecinos como hemos hecho los demás grupos. Usted, señor Lores, lleva 20 años ahí sentado en el poder y creo que, sí, yo he de reconocer aquí una cosa. Usted el día 25 de marzo de este año ha ido a la colonia de Fontesanta, pero ha ido a la casa de un vecino, como suele hacer habitualmente, porque era su 103 cumpleaños. Pero aprovechando esa visita, señor Lores, podía haber hablado con los vecinos o ver siquiera la zona. No solo que le deje el coche con su chofer a la puerta de la casa y dé una felicitación y un ramo. Creo que en 20 años la única inversión, por lo que me he documentado, ha sido del Partido Socialista cuando ocupó la Concejalía de Urbanismo el señor Antón Louro. Se anunció una inversión de 120.000 euros y se ejecutaron 60.000.
Con eso se adecentaron aceras, algunas plazas de aparcamiento, pero quedaron otros 60.000 euros para rematar la obra. Oiga, ¿no le parece poco dinero para tener contentos a muchos vecinos, señor Lores? Hace pocas semanas ustedes anunciaban la inversión en la compra de un bajo de 1 millón de euros, que será seguramente otro millón en adecentarlo y en mobiliario. Y aquí hablamos de una inversión de 60.000 euros. Creemos, sinceramente, que hay necesidades básicas en el concello de Pontevedra por atender y son primordiales. Antes que la compra de un bajo, usted debe ir a un barrio como es la colonia de Fontesanta y adecentarlo, porque hay personas que han quedado sin ejecutar calles que no tienen saneamiento. O sea, en la propia colonia, mitad tienen saneamiento y otra mitad no tienen. Y ya le digo, con una inversión de 60.000 euros. Insisto, señor Lores, creemos que no cuesta nada en este caso esta moción aprobarla. Creemos que deben tenerla en consideración por estos vecinos y vamos, anunciamos desde el Partido Popular de Pontevedra que la vamos a votar a favor y nos solidarizamos, como siempre, con estas necesidades básicas antes que otras que el señor Gómez Junqueira ha expuesto aquí anteriormente. Y ahora ya quería rematar mi intervención, señor Lores. Hablo a título personal. No ha sido buen gusto ver ahora cómo usted llama a la policía local para desalojar a 3 vecinos. En este pleno hemos escuchado insultos, intervenciones muchísimo peores de las que hemos visto ahora y no se ha llamado la atención de la policía local para que desalojen a nadie. Es cierto que usted lo ha advertido, pero bueno, tampoco consideramos que haya sido algo tan grave. Y con razón ha sido, hemos estado en Berrucido hace poco y había 300, 400 vecinos y ustedes no estaban. Ustedes no estaban. Y eran 400 vecinos quejándose de que el bloque, quien gobierna, no estaba. Y cuando ustedes no acuden a los sitios o solo se reúnen con consejos parroquiales hechos a medida, también hay otros vecinos que merecen ser escuchados. Y si no les queda más remedio que venir al Pleno y ojo, no ha habido ningún insulto por parte de ellos, ha habido una petición de diálogo con ustedes. Desalojarlos de esa manera me ha parecido un hecho un poco triste. Siento tener que decirlo así. Muchas gracias. Grazas, señor Martín. Señor Gómez Junqueira, ten a palabra. Pois bos días outra vez, e outra vez moitas grazas, señor alcalde. Antes de pasar ao asunto concreto, señor Martín, se hai algunha outra zona do Concello que non coñece, vostede ou algún compañeiro do seu grupo tamén non o pode facer chegar e pues, dámosles unha volta, explicámosles, podemos facer unha visita, organizámosla se quere. Ben, máis en serio, a ver, nos imos votar en contra, xa fixemos en comisión, desta moción, e hai diferentes motivos polos que vamos facer isto. En primeiro lugar, porque un concello da importancia de Pontevedra ou da importancia de calquera concello non se goberna en base a ocorrencias e a ideas así felices que xorden de un determinado momento, nos pareceu, non? Isto é perfectamente demostrável e comprobável. A vostedes non lles lembrou en absoluto esta actuación, ni tampouco ningunha outra de carácter constructivo no momento en que tocaba, que era na negociación dos orzamentos. Non só iso, senón que naquel momento, entre as emendas que vostedes presentaron e as emendas que apoiaron, retirábase prácticamente €500.000, ou sin prácticamente, das obras urbanas e, polo tanto, explíqueme vostede como podíamos facer todas estas cousas. Claramente é unha ocorrencia, pasoulles a vostedes por diante a idea e trouxeron a pleno, pois non sabemos moi ben por qué. E non sabemos moi ben por qué, porque, eu creo que un goberno non debe estar a facer e desfacer. Mire, señor Martín, o PSOE non investiu nada aquí, investiu o Concello, igual que inviste agora o Concello con todas as obras que se fan, vale? E aquí, cando era concelleiro de urbanismo o señor Louro, o Concello de Pontevedra, dos fondos de todos e todas as veciñas de Pontevedra, investiu €120.000. E non só iso, sino que, segundo se recolle na prensa da época, por exemplo, o señor Louro dixo que todo o barrio queda ordenado. Todo o barrio queda ordenado, pero non quedaba todo o barrio ordenado.
E logo agora non estaba todo o barrio ordenado. A ver, ou unha cousa ou a outra. Señor Fernández, cando non funcionaba a maquinaria de propaganda? Cando decía isto o señor Louro ou agora? Entón, ocorrencias, sin saber moi ben por qué. Algo parecido, podíamos decir dese lavadoiro que se di aquí. É o mesmo no que xa investiu e no que xa traballou este Concello cando a concelleira era a señora Celia Alonso. Non é ese, non, será outro. Porque que vamos a estar facendo e desfacendo? É unha ocorrencia que vostedes tiveron agora? Non, ese non é o xeito. E logo, tanto para o señor Martín como para a moción, eu non sei que manía, que teima teñen vostedes con perseguir aos veciños e as veciñas deste Concello. Aquí, nesta moción, fan referencia a que se hai uns veciños que non cuidan os muros, que non limpan os muros, que manchan as rúas. Home, eso é bastante sinxelo. É unha cuestión de convivencia e de boa veciñanza. Se esas cousas pasan, denúnciense polo camiño oportuno. Pero non estarán pedíndonos que fagamos obras privadas. Non. Se hai un muro en malas condicións que é propiedade privada, se hai alguén que non limpa a súa finca, non nos estarán pedindo iso, non? Ben, polo tanto, ocorrencias, persecución dos veciños, casi imos de votar en contra desta moción. Moitas grazas, señor Gómez Xunqueira. Señor Agustín Fernández, ten a palabra. Bueno, eu vou a, non sei se no apartado de rogos, pero creo que me vou a adiantar e xa vou a pedilo ahora aquí. Vou a pedir que se dea por reproducido en cada pleno, nas intervencións do señor Gómez Xunqueira, a referencia aos orzamentos do ano 17. Porque sempre di o mismo. Se aparece un disco rayado, non? Entón, claro, para que vamos a perder o tempo? Dámoslo por reproducido e xa nos evitamos a vergonza allea de escoitalo a vostede, sabe? Porque, mire, que veña a decir vostede que o membro dun equipo de goberno que no ano 16 deixou sin executar o 54% do que dixo que iba a executar, o 54%. Deixou, que vostede diga eso, é que é patético. É absolutamente patético. Non se dá conta, señor Gómez Xunqueira, de que deixaron sin executar máis da mitade do orzamento de inversións. Máis da mitade. E ven aquí a decir que se a culpa é da oposición. Home, por favor, vamos a ver, sexa usted un pouco serio, porque parece ser que non son ustedes capaces de gastar o que orzamentan. Non son capaces de gastar o que orzamentan. Non saben facer o que teñen que facer. E veñen aquí a culpar a oposición de se fixo unha emenda, se non se fixo unha emenda. Non, os orzamentos fanos vostedes. Nos podemos aportacións, pero os orzamentos, o que teñen que facer vostedes é executalos. Executalos. E vostede non foi capaz de facelo. Por lo tanto, debería ter a vergonza de calarse. A vergonza de calarse. O 54%. Señor Gómez Xunqueira, non me vou a cansar de repetilo. Tantas veces como vostede faga referencia aos orzamentos do 17, farei eu referencia ao 54% dos orzamentos do 16. Debería estar vostede cesado por o alcalde. Cesado. Por incompetente. Esa é a realidade, porque vostede dixo sin executar boa parte do que teña que executar. Porque vostede na súa parcela, igual que os seus compañeros, é incapaz de sacar para adiante un proxecto. Levan vostedes 2 anos, para licitar e adxudicar un campo de fútbol de erva sintética. 2 anos. Esa é a súa xestión. 2 anos para licitar e adxudicar un campo de erva sintética. E venme a decir vostede que a culpa é da oposición. Pero quen goberna aquí? Pero quen está gobernando aquí? Están gobernando vostedes, en solitario, porque quixeron. E se remonta vostede á época de Celia Alonso. Non, mire, hubo unhas eleccións no 2015 e a xente lle dixo, gobernen vostedes. Fágano. Teñen un orzamento aprobado. Fágano. Gobernen. Iso é o que teñen que facer. Non se remonte vostede aos tempos de María Castaña. Non insulte aos veciños de Fontesanta. Non fale dun lavadoiro que nin vostede sabía onde estaba. Non fale de muros públicos e privados. Faga o que ten que facer. E vaya ali e explique aos cidadáns de Pontevedra que a culpa é da oposición. Home, non. Vostedes son a maioría. Vostedes teñen un orzamento. Xa o teñen aprobado. Xa teñen aprobado ese orzamento sin modificacións do PSOE. Ninguna.
Ningunha modificación do PSOE. Xa o teñen aprobado. Non teñen vostedes disculpa para non facer as obras en Fontesanta, ou no Gorgullón, ou en Mollabao, ou no Burgo, ou en Monteporreiro. Non teñen ningunha disculpa. O que teñen é ineficacia. Eso é o que teñen vostedes, ineficacia. Entón, ahora, querer trasladar a culpa á oposición é patético, moi patético. E vou a rematar recordándolle o 54%, señor Gómez Xunqueira. Todo, señor Agustín. Moitas grazas, señor Agustín. Señor Martín, ten a palabra. Sí, muy brevemente. Señor Gómez Xunqueira, ¿qué desprecio el que usted hace al trabajo que hacemos los grupos cuando nos desplazamos a los barrios? Me acabo de enterar por el señor Agustín Fernández que usted también estuvo ayer en la colonia de Fontesanta. ¿Nos puede escribir aquí, por favor, qué es lo que vio? ¿Nos puede decir aquí, por favor, y describir al público asistente qué es lo que usted vio? A veces que los demás vemos cosas diferentes. ¿Usted habló con algún vecino o alguna vecina? Porque ayer estuvimos hablando con una vecina que lleva 65 años en la colonia. Bueno, casi, no, 60 años en la colonia. Señor Gómez Xunqueira, el superávit del Concello fue anunciado en 5 millones de euros. De esos 5 millones de euros no les cuesta nada ejecutar lo que falta. Usted menciona aquí que son 120.000 euros de que pagó el Concello. Mentira. Era la obra de 120.000, se ejecutaron 60.000. Ya os lo dije en la exposición primera. Quedaron 60 sin ejecutar. Por lo menos es lo que nos informan los vecinos. Y uno in situ lo comprueba. Que mitad de la colonia está hecha y la otra mitad no tiene. Y insisto, se quejan los vecinos de todo esto. O sea, yo no sé usted a qué ha ido ayer. Igual perdió todo el tiempo en encontrar o en buscar el lavadoiro este que menciona el señor Agustín, que no lo encontró. Y otra cosa, yo llevo 2 años aquí con responsabilidades públicas, usted lleva muchos más años. Yo reconozco que he ido ayer por primera vez, pero ustedes que llevan 20 años gobernando, que haya ido usted ayer igual que yo, pues igual es más grave. Muchísimas gracias. Grazas, señor Martín. Espera. Ten a palabra, señor Gómez Xunqueira. Vale, grazas. Señor Martín, eu teño varios defectos, moitos, seguramente, pero teño unha cousa boa. Non é culpa miña, porque cuadrou así, pero é que eu vivo a 400 metros aquí deste barrio. Teño unha cadela moi bonita que se chama Rula e cando teño tempo saímos a pasear a miña cadela e eu. É lógico que paseemos polo barrio no que vivimos. E hai 2 noites, cando pude sacar a pasear a miña cadela porque estaba unha noite moi agradável, pois paseamos por este barrio, pola Rúa das Estrigueiras, viñemos pola zona da Xunta, sitios polos que pasamos habitualmente, Non se crea que é outro asunto. Eu, de verdade, non son así moi dado a contar asuntos persoais neste pleno, pero xa que o sacaron vostedes varias veces, parece que hai un servizo de espionaxe en algún sitio, pois casi podemos justificarnos. Sorpréndeme, xa pasando ao señor Fernández, que vostede non saiba onde está este lavadeiro, porque daquela inaugurouse con foguetes, con foguetes. Aquela obriña que quedara tan ben. E o Grupo Socialista fardou ben desa obra. Eu non entendo, non sei, de verdade, non sei cando funcionou ben a máquina de propaganda. Non sei se a máquina de propaganda funcionou ben cando decían que o barrio estaba todo acabado, ou cando o señor Tino Fernández sacaba peito con esta obra, que estaba acabada, e lista. Os socialistas están orgullosos do seu traballo, non só durante este mandato, os anteriores destacan as obras realizadas en barrios como a Fontesanta. Pois está aí acabada, non? E resulta que non. Pois ou non funcionaba a maquinaria daquela ou non funciona desta. Por moito que o señor Fernández quera lle dar voltas, agarrar o rábano polas follas, e non sei cantas cousas. Non é así, non é así. É unha ocorrencia, e como unha ocorrencia hai que tratar isto, vale? Porque estamos nun espazo serio onde discutimos dos cartos e das pesetiñas e do espazo público de todos e todas as pontevedresas. E iso non se fai a base de ocorrencias. Creo eu, pareceme oportuno
dicilo. E xa neste ton que me permiten utilizar nesta segunda intervención, señor Fernández, levamos tempo traballando cos campos de fútbol. Ten vostede razón. Seguro que van quedar moitísimo mellor que os que fixo vostede. Grazas, señor Fernández. Non hai máis... Non queres? É que non a tes pedida. Ahora sí. Ten a palabra, señor González. Fernández González. Eu só era para decir, escoitando o señor Demetrio como explica como chega a conocer a realidade do barrio paseando co súa cadela, a mí que me encantan os animais, solo se me ocurre aquelo de Luis Eduardo Aute de pasaba por aquí. Moitas gracias. Pois moitas grazas, señor Fernández. Non hai máis palabras pedidas, sométese o punto a votación. Votos en contra. Abstencións? Votos a favor? Non? Apróbase por maioría. Pasamos ao seguinte punto da orde do día, que é proposición do Grupo Municipal de Marea Pontevedra solicitando que se acometan diversas obras para facer accesible o pabillón municipal dos deportes. Señor secretario, ten a palabra. Gracias, señor presidente. Vale, grazas. A Comisión de Mobilidade, Infraestructuras, Obras e Servicios, na sesión do 17 de xullo de 2017, acordou determinar a proposición do Grupo Municipal Marea Pontevedra solicitando que se acometan diversas obras para facer accesible o pabillón municipal dos deportes, sendo determinada favorablemente por maioría co voto en contra do Grupo Municipal do BNG. Moitas gracias. Grazas, señor secretario. Señora Moreira, ten a palabra. Moitas grazas, bo día. Marea Pontevedra realiza esta proposta para que se acometan diversas obras para facer accesible o pabillón de deportes de Pontevedra, para que tomen as medidas necesarias e darlles pleno acceso en igualdade a todas as persoas, incluídas os homes e mulleres con algunha discapacidade física, sensorial e cognitiva. En xeral, a toda a cidadanía, persoas maiores, mulleres embarazadas. O Real Decreto Legislativo 1 de 2013, de 29 de novembro, aproba o texto refundido da Lei Xeral de Dereitos das Persoas con Discapacidade e a súa inclusión social. Este Real Decreto entrou en vigor o 4 de decembro dese mesmo ano. En a disposición adicional terceira de accesibilidade das condicións básicas de accesibilidade e non discriminación, no seu punto 1, sobre os supostos e prazos máximos para exixir as condicións básicas de accesibilidade e non discriminación, na letra B di que para o acceso e utilización dos espazos públicos, urbanizados e edificacións susceptibles de axustes, a data sinalada será o vindeiro 4 de decembro de 2017. Este prazo máximo autorizado de 4 de decembro de 2017 afecta tamén ao pabillón municipal de deportes, no que a día de hoxe se detectan diversas eivas que impiden o acceso e goce a estas instalacións por parte das persoas con diversidade ou diminución funcional. Así nos atopamos que para ir aos aseos só existe escaleira, que non hai unha sinalética específica adaptada, que a rampla que dá acceso á cantina é impracticable, que non existe ningún medio a axuda técnica de intérprete de lingua de signos e o blúquele magnético para persoas sordas. Non se conta con ningún dispositivo técnico que subtitule e retransmita os eventos deportivos, facendo comprensible e accesible, e a imposibilidade de acceder ás gradas. Por todo isto, dende Marea Pontevedra presentamos esta proposición para que se acometan as obras para facer accesible o pabillón de deportes. Aseos accesibles tanto para persoas con diversidade funcional, física, cognitiva e diminución orgánica funcional como son as pacientes ostomizadas.
Sinalética específica datada en materia de accesibilidade no exterior e interior do pabillón. Facer unha rampla accesible e practicable que dé acceso á cantina. Instalar un medio de axuda técnica en relación a intérprete de lingua de signos ou bucle magnético para persoas sordas. Instalar un dispositivo técnico que subtitule e retransmita os eventos deportivos, facendo comprensible e accesible a todo tipo de público asistente. Habilitar un espazo a cota cero onde se instalen os asentos e buscar unha alternativa viable e inclusiva que permita que as persoas poidan gozar dos espectáculos deportivos sen tere que sentarse na parte superior das gradas, fora do espazo reservado a tal fin. Esta proposición foi a Comisión de Mobilidade, Infraestruturas, Obras e Servizos este pasado luns, día 17, e o BNG votou en contra, porque había que respetar o edificio de Alejandro da Sota. Antes de rematar esta comisión, e sen figurar na orde do día, se nos fai entrega polos representantes de goberno, en 4 folios, unha asistencia técnica, uns planos indicando actuacións a realizar nas plantas do pabillón. Resulta contraditorio que antes de presentar esta asistencia técnica votaran en contra da nosa proposta, dicindo que non se podía facer. E minutos despois presenten esta iniciativa. Entón, si se pode? Aínda así, e comparando coa nosa, vostedes non dan resposta aos problemas de accesibilidade universal, senón que se centran nunha accesibilidade para uns colectivos deixando de lado a outros. Está moi ben que respete o edificio, pero a súa obriga é garantir dereitos en igualdade de condicións para toda a cidadanía, que, por certo, son quenes contribúen con seus impostos. Moitas grazas. Moitas grazas, señora Moreira. Señor Abeigón, ten a palabra. Gracias de nuevo, señor alcalde. Voy a intervenir un poco incómodo por el episodio vivido aquí con los vecinos que ha explicado perfectamente bien mi compañero José Luis Martín. En relación a la moción que presentan los compañeros de corporación y vecinos de mesa, Mareo Pontevedra, nuestro voto va a ser a favor. Y el mismo se sustenta en 3 ideas principales que les voy a exponer brevemente. Bueno, muy brevemente no, pero voy a intentar ajustarme al tiempo establecido. La primera, decir que todos los ciudadanos somos potenciales discapacitados a lo largo del ciclo de nuestra vida, ya sea de forma temporal o definitiva. Esto lo explicó perfectamente bien la señora Carmen da Silva en el acta número 11 del Pleno del 22 de septiembre del 2015, donde lo explica de una forma clara, concisa, precisa y exacta. Por lo tanto, la accesibilidad es un tema de todos, que quede claro, la accesibilidad es un tema de todos. Para el Grupo Municipal del Partido Popular, incluso me atrevería a decir que es prioritario, pues este colectivo tiene los mismos derechos que otras personas a disfrutar de la actividad física, el ejercicio, el deporte y el ocio. Y para nosotros es imprescindible defender y velar por los derechos de las personas más vulnerables. Lo hicimos, lo hacemos y lo seguiremos haciendo. Por lo tanto, el diseño, la construcción de instalaciones deportivas deben certificar y asegurar siempre la integración colectiva de todas las personas y en especial de aquellas que tengan alguna diversidad funcional. En este segundo punto voy a ser un poco más vehemente, especialmente me dirijo al Gobierno y no a Marea. En 18 años, que es el tiempo que transcurre desde que nace un bebé hasta que cumple la mayoría de edad, o lo que es lo mismo, el tiempo que lleva el señor Lores gobernando esta ciudad sin hacer nada por la accesibilidad del pabellón municipal de los deportes, con su propuesta, únicamente quieren hacer, en vez de un pabellón de deportes, un pabellón de espectadores, lo cual subrayo que nosotros también aprobamos y celebramos. Pero no olviden que el fin principal de un pabellón de deportes es la realización de las actividades físico-deportivas y su propuesta, esa que anunciaron en los medios, en este sentido hace aguas por todos lados. Es verdad que pueden esgrimir como excusa que son pocas o casi ninguna las personas que utilizan con diversidad funcional el pabellón, pero ¿cómo la van a utilizar si es que no pueden acceder a él? Les adelantamos que después del verano presentaremos una moción para que el deporte adaptado tenga en la ciudad de Pontevedra
un espacio donde poder practicarlo libremente y sin barreras. Y el tercer pilar, o la tercera idea y última, en 18 años, repito, que es el tiempo que transcurre desde que nace un bebé hasta que cumple la mayoría de edad, o lo que es lo mismo, el tiempo que lleva el señor Lores gobernando esta ciudad, es la primera vez que escucho que el Gobierno del bloque va a abordar el tema de la accesibilidad en el pabellón municipal de deportes. Hasta el momento no han hecho nada. N-A-D-A. Nada. No han hecho nada. Anuncian en la prensa bombo y platillo, ahora que la oposición lo solicita, que van a invertir 231.000 euros en adaptar las entradas y los baños e instalar un ascensor para las personas con movilidad reducida. Eso sí, advirtiendo que tras semejante gasto no se garantiza la práctica deportiva a todo el mundo. Tócate un pie. Es decir, gastan 231.000 euros en una instalación deportiva con el objetivo de facilitar el acceso a las personas con diversidad funcional, pero no les garantizan la práctica deportiva. Esto de copiar las mociones de la oposición antes de debatirlas aquí, en el órgano de máxima representación política de los ciudadanos en el Gobierno Municipal de Pontevedra, ya pasó en el pleno pasado, cuando usted, señor Xunqueira, don Demetrio, me sacó una foto de 2 plazas de aparcamiento para personas con movilidad reducida, cuando eso se lo pedimos nosotros unos días antes en una moción. Se conoce que le dieron un spray azul PP y marchó una noche allí a pintalas. En cualquier caso, eso también ya pasó en el pasado pleno con el tema de parque de maquinaria, cuando unos días antes mi compañero José Luis Martín se lo pidió en otra moción. Un parque que, por cierto, están sus instalaciones en una situación de total abandono y después ustedes anunciaron unas inversiones. Eso vuelve a pasar hace unos días, cuando deciden izar la bandera de la Unión Europea, cuando mi compañero César Aval lo pide a través de una moción. Y eso vuelve a pasar con esta moción que le presentan los compañeros de Marea Pontevedra, inspirada en una nuestra sobre las mejoras en este recinto, donde ustedes en la Comisión de Movilidad la votan en contra y antes de irse nos entregan 4 folios que, por cierto, curiosamente, recogen las mismas mejoras que propone la moción presentada. Señor alcalde, este jueguecito me gustaría saber a qué obedece. No lo entendemos. Ya se cansó usted de reunirse con los vecinos, de escucharlos. Se cansó de estudiar conjuntamente con ellos soluciones. Se cansó, señor alcalde, de visitar las diversas dependencias municipales, las parroquias, los barrios y conocer su estado. Mire, señor alcalde, este jueguecito de menoscabar a la oposición no creo que sea el camino. Yo no sé dónde lo compró, pero desde luego no fue una buena adquisición. Porque que de ahora en adelante, para que se solucionen los problemas de esta ciudad, la oposición tengamos que presentar las mociones con tiempo suficiente para que ustedes las puedan ejecutar antes de debatirlas en el Pleno, no creo que sea lo más oportuno. No obstante, bienvenido al vivero de ideas, de iniciativas y propuestas de la oposición. Y ya para concluir, reiterar nuestro voto a favor de la moción de Marea Pontevedra. Permítanme que les diga que no vaya a ser que se me desanimen y tarden otros 2 años más en traer al Pleno una moción relacionada con el tema del deporte. Y decirle al señor Lores que si con este proceder de querer usurpar las ideas de los restantes grupos políticos se cree que va a ser el rey de la ciudad, adelante. Pero no se olvide, señor alcalde, que la oposición unida somos el zar. Muchas gracias. Muchas gracias, señor Agustín, perdón, a Beigón. Señor Gómez Xunqueira, ten a palabra. Pois moitas grazas outra vez, señor alcalde. Bos días a todos e a todas outra vez. A ver, realmente esta moción de Marea tivémola que tratar ou tivémola que estudar realmente moi en profundidade, porque non é un asunto fácil e xa que nós éramos conscientes de que había que arranxar, en certo modo, a accesibilidade do pabillón dos deportes, o pabillón municipal dos deportes, pois a verdade é que lle demos máis de unha, de dúas e de tres voltas antes de decidir o noso voto en contra. Pero quero que quede claro que tratamos isto moi en profundidade, porque era un tema para nós sensível, como demostrou, por exemplo, os coñecimentos que ten a nosa compañera da Silva, os que se fixeron aquí agora referencia, ou como se demostra no traballo que levan feito durante os 3 ou 4 últimos meses, non lembro exactamente, o estudo de arquitectas en P, para elaborar a proposta
de mellora da accesibilidade que se vai executar no pabillón dos deportes. Entón, partindo desas premisas, eu quixera destacar de entrada que, desgrazadamente, a accesibilidade universal, o dereito a ter unha vida independente e o respeto polas persoas diferentes da norma non sempre estivo, como está hoxe en día, na cerna, na base, no núcleo da acción deste goberno, nin de outros gobernos. Desgrazadamente, tamén agora non está no núcleo da acción de todos os gobernos, pero para nós si é un piar básico e fundamental, como expliquei, por exemplo, na primeira moción da orde do día, ou como demostramos con actuacións incluso referidas a necesidades de unha única persoa que ten un problema de accesibilidade no espazo público que ten que utilizar todos os días. Tampouco o estivo no centro de decisión, ni no núcleo de decisión, de persoas de valía recoñecida que tiveron responsabilidades e que traballaron no espazo público ou nos edificios públicos. Vale? É así, desgrazadamente, isto é así. Non sempre se tivo en conta que non todos, nen todas, somos iguais e que debemos organizar o espazo público, como dixen xa na primeira das mocións, en función das capacidades de quen ten maiores necesidades ou de quen é máis feble. Isto nós témolo claro, aplicámolo sempre, desgrazadamente non sempre foi así e desgrazadamente non o fai así todo o mundo. E tamén é certo que hai construcións humanas, hai edificios, hai espazos públicos que merecen todo o noso respecto, que merecen toda a nosa protección, que merecen todo o cuidado que poidamos darlle e que estamos dotándonos de instrumentos para iso. Polo tanto, a chave do noso voto nesta moción está nese punto de equilibrio entre a accesibilidade universal e a protección que merece o noso patrimonio. De acordo? Ben, a moción de Marea fai referencia ao texto español cando di que hai un prazo que xa nos leu antes a compañeira do 4 de decembro de 2017 máximo para a accesibilidade. Pero esta idea que eu acabo de desenvolver de ese equilibrio, non sei por qué, non aparece recollida na moción de Marea, pero sí non é descabellada porque efectivamente está na lei galega no regulamento polo que se aproba, regulamento de desenvolvemento de execución da lei de accesibilidade e supresión de barreiras na Comunidade Autónoma de Galiza. Este equilibrio do que eu falei di no artigo 28.3, apartado B, os inmobles que se encontren declarados bens de interese cultural ou incluídos nos catálogos municipais de edificios protegidos non lle será de aplicación o disposto neste regulamento, sempre que as modificacións necesarias afecten a elementos obxecto de protección. Efectivamente, coa arquitectura contemporánea temos un problema porque non está protexida. Non está protexida e este artigo efectivamente non é de aplicación para o pabillón, pero, sin embargo, esa idea de ese equilibrio do que eu falaba sí que está recollido nese artigo e sí deberíamos ter isto en conta. Ben, nos pensamos que nesta moción non se recolle esa idea. E, de feito, fálase aquí de facer unha rampla. Unha rampla, onde empeza? De que distancia? Cabe. A ver, respeto polo patrimonio. Levamos desde marzo estudando como facer accesível o pabillón. É necesario facelo. Eses todos meses de estudo, de traballo, deron lugar a unha proposta que aquí se contradice. Non é verdade que a proposta que presentou o Goberno despois de meses de estudo sexa como esta. Non. Nós non propuxemos faga unha rampla, ni faga unha rampla do 8, do 10, do 6, do 4%. Estúdeo, respete o patrimonio, toque canto menos poida o edificio de la Sota.
e fago accesível, como dixen antes noutro punto, como mínimo para o público espectador. Porque facelo accesível para os deportistas, e, de acordo coa moción que presentaba antes o Partido Popular, hai que facer esa diferenza, facelo accesível para o público deportista, antóllase prácticamente imposible. O mesmo que parece, hai que estudarlo, pero parece prácticamente imposible que unha persoa en cadeira de rodas poda ocupar unha praza na bancada do pabillón. Vale? Entón, ese equilibrio é o que nós non vemos nesta moción. E sorpréndenos que Marea, a beira do ano de la Sota, non teña tido iso en conta e, aínda que o edificio non estea protegido por patrimonio, non recollese esa idea dentro da súa moción. Porque non recollela, non ter iso en conta, isto que vou dicir xa sei que Marea non é o que pretende, pero pode conducir a barbaridades como esta. En Madrid derrubouse unha obra de la Sota, unha obra maestra, un exemplo de arquitectura contemporánea, porque non estaba protegido. Supoño que ninguén quere nada así do pabillón. Canto hai que respectalo? Entón, incluamos esas cousas, teñamos en conta esas ideas e a partir de aí nos poderemos votar favorablemente. Mentras, para nós resulta absolutamente imposible apoiar esta moción. Muchas gracias. Moitas grazas, señor Gómez Xunqueira. Señora Moreira, ten a palabra. Moitas grazas. Nos alegramos de que o equipo de goberno, grazas ao que presenta Marea Pontevedra, falen de accesibilidade. Sácanse unha proposta de 14.000 euros para facer 3 actuacións en instalacións deportivas, a que lle faltan aspectos esenciais, por especificar e concretar. Por exemplo, non reforman a pendiente actual da rampa. Esa rampa xa existe. Simplemente non a modifican tanto as ramplas de entrada que accede á cantina bar como na planta baixa. Tamén falta ao marxe da grada VIP que haxa espazos onde se poida poñer unha cadeira para ver tamén o partido na planta pola que se accede. E falta, por suposto, que tamén se recolla en medidas concretas todas as sensibilidades das diferentes diversidades funcionais para que a reforma sea integral neste senso. E aquí non afecta a arquitectura da obra de Alejandro de la Sota. Son temas moito máis sensilos. E o pabillón xa non ten nada que ver co que el fixo no seu momento. A súa xestión nesta materia segue a ser total e absolutamente electoralista e propagandística. Non lles importan os problemas e as dificultades das persoas con discapacidade. Fan que lles preocupan, pero non se ocupan delas. Están máis preocupados e preocupadas por non perder votos. Xestionan e gobernan en función de clave electoral. Resulta que vergoñoso que nos veñan con esta proposta de accesibilidade para unha instalación municipal na que van a investir 230.000 euros sen ter en conta os colectivos de persoas sordas, sordocegas, con discapacidade cognitiva, que si recollemos na nosa iniciativa. Moitas grazas. E non falamos da lei española, porque, como sabe, a galega, Lei 10/2014, a que non nos referimos, está todavía sin desenrolar. Moitas grazas. Moitas grazas, señora Moreira. Se non hai señor Gómez Xunqueira, ten a palabra brevemente. Non discutíamos o proxecto do municipal. Se quere, entramos nese debate. Discutíamos a súa moción. E a respecto dela, simplemente quixera dicirlle dúas cousas. Premio CERMI, premio COGAMI. Grazas. Moitas grazas. Algúnha outra intervención? Non. Polo tanto, sometemos o asunto a votación. Votos en contra da proposta de Marea. 10 abstencións, ningunha. Votos a favor.
13. Apróbase por maioría da corporación. Ben, pasamos ao punto número 6, proposición do Grupo Municipal Mixto Ciudadanos sobre a transparencia e publicidade dos contratos menores. Señor secretario, ten a palabra. Moitas gracias, señor presidente. A Comisión de Economía e Facenda Especial de Contas, na sesión do 17 de xullo de 2017, acordou determinar a proposición do Grupo Municipal Mixto Cidadáns sobre a transparencia e publicidade dos contratos menores, dictaminando favorablemente co voto en contra do Grupo Municipal do Bloque Nacionalista Galego. Moitas grazas, señor secretario. Señora Rey, ten a palabra. Diga vostede. Pero, eso. Grazas. No, vamos a ver, eu quero que se diga por parte do señor secretario, pois vamos a ver o que decía no informe da anterior moción, que é prácticamente similar, pois dice que isto é competencia da Xunta de Goberno e este asunto, e en segundo lugar falaba da necesidade de informes xurídico e de intervención. Entón, quero que se aclare iso porque podemos estar adoptando un acordo que sea nulo, non? Grazas. Ten a palabra o señor secretario. En relación a esas cuestións que suscita o señor concelleiro, como manifestara o secretario xeral do Pleno na anterior proposta, enténdese que este acordo non vincularía ao Goberno Municipal, sino en termos esencialmente políticos, porque esencialmente as competencias en materia de contratación son da Xunta de Goberno local, e incluso hai algún aspecto que sería, podo entender que sería do alcalde a súa competencia. O sea, en termos políticos sí, en termos vinculantes non, de feito así o entendeu o secretario xeral de Pleno en relación á proposta anterior. En canto ao sentido dos informes, o que viña dicindo o secretario do Pleno é que para a implementación, para a aplicación real efectiva de levarse a cabo necesitaría informe xurídico e intervención, pero que o mellor é conveniente que antes de pronunciarse o existisen, pero é para a implementación destes acordos, de Xunta do Goberno local, de leválos a cabo, pois necesitar ese informes xurídicos e de intervención. Pero, insisto, o tema é en termos políticos, como así manifestou o secretario do Pleno. Moitas grazas, señor secretario. Señora Rey, ten a palabra. Gracias. El artículo 111 del Real Decreto Legislativo 3/2011, por el que se aprueba el texto refundido de la Ley de Contratos del Sector Público, establece que la tramitación del expediente de un contrato menor solo exigirá la aprobación del gasto y la incorporación del mismo de la factura correspondiente que reúna los requisitos establecidos. Si bien es cierto que no existe unanimidad entre las distintas doctrinas, el informe de la Junta Consultiva de Contratación 40/95 establece que los principios de publicidad y concurrencia también pueden ser requisitos necesarios en los contratos menores y no solo en con la presentación de la factura pertinente. Igualmente, en este decreto se establece en la disposición final segunda la posibilidad de que la legislación de la comunidad autónoma o la propia entidad local establezca otros requisitos para la realización de contratos menores de obras. Y es lo que pretendemos con esta moción, no solo mejorar la transparencia, sino que el mayor número de empresas posibles opten a dichos contratos. Entendemos una cierta excepcionalidad, como recoge en su carácter la Ley de Contratos del Sector Público, pero esta excepcionalidad no se puede convertir en algo habitual por intereses y directrices políticas. Además de esta doctrina, hemos tenido conocimiento de que en otros municipios cumplen en gran medida con los requisitos de publicidad y concurrencia, pudiendo acceder desde la propia página web del Concello a todos aquellos expedientes de contratos menores que se están desarrollando en cada momento, ya desde su inicio, con los anuncios correspondientes y la descripción de la obra que se va a llevar a cabo. Entendemos que la finalidad de los contratos menores es la de agilizar la contratación de la Administración con las empresas para llevar a cabo obras y servicios determinados en el tiempo. Sin embargo, esta agilidad no tiene por qué ser incompatible con los requisitos de publicidad y concurrencia, sobre todo en aquellos contratos cuyo valor estimado supere los 20.000 euros en obras y los 6.000 en el resto, pues no debemos olvidar que estamos hablando de dinero público. Por ello, creemos que la publicidad es un requisito indispensable que implique
unos criterios de tramitación donde se indiquen el objeto del contrato, el importe y los plazos, elaborando posteriormente un informe donde se detalle que se han cumplido con los requisitos pertinentes. Asimismo, creemos que es imprescindible que la información relativa a estos contratos menores se haga pública y accesible a través de la página web del Concello para que cualquier persona pueda consultarla. Y por ello sometemos a criterio del Pleno esta moción. Moitas grazas, señora Rey. Señor Rey Núñez, ten a palabra. Sabemos todos, está claro desde hai anos que para este goberno municipal non é unha prioridade e así aparece o noso Concello sempre no furgón de cola ano tras ano nos informes de Transparencia Internacional. Para nós, en cambio, a transparencia é unha lei sagrada, por iso votaremos a favor desta iniciativa. Non vale dicir que ralentiza a xestión dunha administración que non necesita de excusas como esta para ir demasiado lenta. Situálos en 20.000 euros para as obras e en 6.000 para o resto é falar duns límites para os contratos menores máis que razonables. En 50.000 euros, como indica a lei agora, os contratos de obra, e en 18.000 os de asistencias, non son tan menores. Sacalos a información e pedir un mínimo de 3 ofertas serve, e tamén o vemos noutras administracións, para pechalos con importantes rebaixas que redundan en beneficio de todos os veciños. Ademais, facer iso serve para reducir o volume de adxudicación directa do Concello que en 2015 superou os 11 millóns de euros e que, segundo un informe de intervención que vai á vindeira Comisión de Economía do día 10 de agosto, medrará 1 millón máis no ano 2016, chegando a case a 13 millóns de euros, a 12.712.000 euros. Entón, a nos parecenos pertinente esta moción e, polo tanto, imos votar a favor. Moitas grazas, señor Rey. Señor Fernández González, ten a palabra. Gracias, señor alcalde. Nós estamos absolutamente de acordo con esta moción. E a verdade é que ardo en desexos de que o goberno explique o seu voto negativo, porque nos parece incomprensible. Aqueles que se enchen a boca de falar de transparencia vayan a poñer as dificultades para exercer eso que predican. Por tanto, así que de momento non vou falar nada máis. Vou estar a espera de escoitar o que ten que decir o grupo de goberno, a ver se me convence. Moitísimas grazas, señor Fernández González. Señor Domínguez Artime, ten a palabra. Muy buenos días. La moción que así se trae es correcta, adecuada, pertinente, implica una mayor transparencia de los gastos del Concello y de sus cuentas y, como no podía ser de otra forma, el Partido Popular va a votarla a favor. Muchas gracias. Moitas grazas, señor González Carballo. Bos días, moitas gracias. Xa espero citar por primeira e única vez ao señor Abeigón porque dixo, señor alcalde, la oposición está unida. Efectivamente. Marea votando con la casta. Perfecto, perfecto. O sea, oposición unida. Bien. En todo caso, decía Groucho Marx, eso, tengo estos principios, pero si quiero le puedo dar estos otros, ¿no? Na comisión, bueno, y de todas maneras a mí me gusta máis a teoría manquiña, que lo mismo te digo una cosa que te digo la contraria, ¿no? Porque na comisión anterior, que poucas modificacións tivo, o señor presidente da comisión pois dixo que, pola súa parte, están de acordo co fondo e fin da proposición, mais apunta que algúns dos seus contidos que poderían ser cuestionados por intervención, como o rexistro ou a petición de 3 ofertas, pois, en tanto non se corrixa eso, o seu grupo absterase. Se mantén o rexistro, se mantén a petición de 3 ofertas, pero non se mantén o voto. Bien, me parece de un alarde de coherencia que supera todos os límites, non? E, en todo caso, co señor do PSOE, pois mire,
pois como fan en Lugo, en Vigo, na Deputación de Coruña, na Deputación de Pontevedra. Non se preocupe, digo, digo tanto en armonía como en desarmonía, pero, bueno, hai unha serie de tal, non? De todas maneiras, poño xa que están de acordo os 4 grupos políticos, eso por unanimidade no Parlamento español lo arreglan en un momentito. Lo arreglan ali nun momentito e cambiar a legislación e xa está. Entón, xa é obligatorio para todos, non só para Pontevedra. Por tanto, fágano se queren, non? Pero, bueno, eu supoño que este acordo, o que suscribe tamén a Marea, pois tamén sea extensible ás asistencias técnicas sobre economía social, sobre contratación do proxecto de Cruz Vermella, por non falar de outros proxectos. Supoño que tamén vale para esos e tamén están de acordo nesos términos. Bien. En todo caso, mire, eu saliu neste pleno que éramos un desastre, que non sei que e tal. Saliu tropecientas veces, casi é a lectura deste pleno que a oposición ni agua ao grupo de goberno. Hasta coas súas razóns, non lo critico, digo que o dixeron, constato, nada máis. Bien, entón, claro, se realmente están tan convencidos que facemos tan mal as cousas, deixennos que nos esnafremos, porque entonces así ainda teñen máis motivos tal, pero non, aquí o que se trata é precisamente de obstruir, obstruamos. Todos unidos, obstruamos, non deixemos facer as cousas, non? Entón, claro, se pide máis burocracia, se pide convertir os procedimentos menores prácticamente no mismo que un aberto, etc. E, mire, hasta estou disposto a estudialo, o tema, sin chulería, estou disposto a estudialo, no momento que nos concellos que vostedes gobernan o teñan regulado. No momento tal, a partir de aí, empezo a ver e empezo a estudialo. Digo que me comprometo a estudialo nese suposto. Pero hasta aí comprendan que o que pretenden vostedes, todos unidos, casta e no casta, é obstruir a acción do goberno. E, pois, bueno, vai ser que nós estamos aquí para gobernar. Moitas gracias. Moitas grazas, señor González Carballo. Pedidas palabras. Non hai palabras pedidas. Señor Agustín, señor Rei Núñez, ten a palabra. Brevemente, sobre isto da casta e das coincidencias nas votacións, é moi curioso que os que defendemos a iniciativa legislativa popular para o Gran Montecelo, que inclúe como segundo artigo dos únicos 2 artigos que ten a súa redacción o mantemento do uso sanitario do Hospital Provincial, fose votado neste Concello en contra polo Partido Popular, pero tamén polo Bloque Nacionalista Galego. Esa é unha coincidencia, unha pinza curiosa que se dá tamén no apoio aos recheos do Porto de Marigno, que coincide plenamente o Bloque de Pontevedra co Partido Popular, ou que tamén se dá no apoio a A57, que, como todos sabemos, é unha vía en paralelo a AP9, na que o voto coincide tamén o do Partido Popular co do Bloque de Pontevedra. Son coincidencias entre, non sei se casta e caspa, pero son coincidencias moito máis importantes que outras. Moitas grazas. Quedou aclarado, señor Núñez. Señor Fernández González, ten a palabra. Gracias, señor alcalde. Bueno, pois tamén 6 breves reflexións. A primeira reflexión, comparado co que falou hoxe o amigo Gómez Xunqueira, que se saltou lo de los 7 minutos, porque sí, déxeme esprayarme un poquinho a mí, por favor. Mire, primeira reflexión, se acabou el amor entre BNG e Marea. Parece que se acabou el amor. Supoño que volverá cando se aproximen os novos orzamentos. Segunda reflexión, señor González Carballo, é moi fácil predicar, pero é bastante difícil dar trigo. Terceira reflexión, viven vostedes na teoría da conspiración e do enemigo exterior. E iso ten dificultades de xustificación. Eu creo que deben empezar a cambiar algo os seus argumentarios, porque entre
o das enmendas aos dos orzamentos e el enemigo exterior, non salen vostedes dun bucle. Cuarta reflexión. O problema non é que se esnafren vostedes. O problema é que cando se esnafran vostedes, se esnafran os cidadáns de Pontevedra porque vostedes son o goberno. Ese é o problema, ese é o que nos preocupa o Partido Socialista. Que se esnafren vostedes, pois mire, que se lle vai facer? Que se lle vai facer? Serán cousas da vida, serán ciclos, tocará cando toque, pero o problema é que se esnafran os veciños de Pontevedra. Quinta reflexión. Para a obstrución non fai falla a oposición. Xa se obstrúen vostedes solos. Xa se obstrúen vostedes solos. Non fai falta que estemos nós sin que exista este control que propón Cidadáns, xa vostedes non dan conta do recao. Por tanto, deixen en paz a oposición no tema da obstrución, porque non estamos para fiscalizar. Vostedes están para gobernar, para que non quede o 54% sin executar. E, por última reflexión, a sexta, é dicir, home, van vostedes en algúns temas de pioneiros, de dar exemplo, somos los mejores, somos los primeros en hacer las cosas, somos la avanzadilla, e agora non queren ser avanzadilla nesto. Home, por favor, señor González de Carballo, dígolle que faime sentir mal, porque eu esperaba moito máis altura da súa intervención, de verdade, porque vostede sempre foi un pioneiro en moitos temas. Entón, home, anímese tamén a ser un pioneiro nesto, non só nos lombos, tamén nesto. E xa non teño máis reflexións que facer de momento. Moitas gracias, señor Agustín Fernández. Señor Domínguez Artime, ten a palabra. Muchas gracias, señor alcalde. Muy rápidamente, en una primera comisión mostramos dudas, aunque estábamos de acuerdo con el documento, pero se retiró, se llevó a la siguiente comisión y ya votamos a favor porque las dudas quedaron resueltas. Muchas gracias. Muchas gracias, señor González Carballo, ten a palabra. Home, polas argumentacións creen pouquísimo nesta historia. La verdade é que tal. Que pasa? Van da avanzadilla, que xo dixo usted. Van vostedes da avanzadilla. Nos vamos nada ao caído, xa o dixo usted. Bien, e ao mesmo tempo non queren que nos esnafremos, nos queren levantar. Pero para iso teñen o máis fácil, o Goberno de Salvación Nacional, los 4. O teñen a huevo. Con perdón, que non conste lo de... pero o teñen facilísimo. Entón, xa que van de avanzadilla, xa que, joder, la ciudad se... Joder, tampouco. Teña mal día. Bien, vamos a ver, xa que eso van de avanzadilla, xa que non queren que a cidade se esnafre, leva casi 20 anos, pero ainda non se dou esnafrado de todo, por tanto, poñanse de acordo, porque é o que están facendo neste momento. Se están facendo, e usted, permítame que dirixa, porque foi o único que fixo unha defensa máis ou menos coherente deste tema, non? Entón, pois, casi sí. Entón, bueno, lo omito ya, non ten ningún sentido. O único é, si isto realmente a finalidade é de que aparezca na página web, de que haxa transparencia e tal, lle digo que en moitas universidades, etc., estamos de punteros en lo de transparencia. Primeira cuestión. E despois, mire, concello máis investigado co de Pontevedra, dudo que los haya, con moita axuda do Partido Popular, por cierto. Que, bueno, que nesas correrías entre o señor presidente da Xunta e o señor fiscal xefe, pois tamén maquinan en contra do Concello de Pontevedra. Non, ben, en todo caso, eso, fomos investigados reiteradamente. E, mira, non toparon nada, ni no van a topar. Por tanto, transparencia a máxima. Moitas gracias. Sometemos entón o asunto a votación, se non hai máis intervencións. Votos en contra da proposta de Ciudadanos, 11, abstencións, ningunha, votos a favor, 12, apróbase por maioría. Ben, pasamos ao punto seguinte, que
punto número 7. Proposición do Grupo Municipal do Partido Popular sobre o cumprimento da Lei de Transparencia. Señor secretario, ten a palabra. Moitas gracias, señor presidente. A Comisión de Réxime Interior, Participación Persoal e Xustiza na sesión do 17 de xullo de 2017 acordou determinar favorablemente por unanimidade a proposición do Grupo Municipal do Partido Popular sobre o cumprimento da Lei de Transparencia. Gracias, señor secretario. Señor Domínguez, tiene la palabra. Buenos días, muchas gracias, señor alcalde. Bueno, rápidamente y brevemente nos encontramos aquí para algo tan simple como cumplir la ley. Presentamos una moción que propone eso, cumplir una ley vigente. No hay duda de que la transparencia es una característica que debería ser inherente a la función pública y esta moción solicita que sean publicadas de forma accesible y simple los contratos negociados. Me congratula que el BNG haya votado a favor de la misma y que, según nos han comunicado, va a publicar próximamente en la web estos contratos. Me alegra profundamente. Lo que era extraño es que los contratos menores ya estén colgados en la red y los negociados, que son un número mucho menor, aún no. Pero bueno, no iba a ser todo bueno. Y ya puestos a pedir, podríamos solicitar también, y esto me haría aún muchísimo más feliz, que todos los negociados fueran con publicidad. Estos contratos, como ustedes saben, pueden ser de dos tipos, con publicidad y sin publicidad. Cuando se hace un contrato negociado puede hacerse publicitando la obra que se quiere hacer, esperando ofertas para que así exista libre concurrencia de las empresas que quieren trabajar. O de otra forma se puede hacer sin publicidad, llamando al alcalde o sus compañeros a las empresas que le dé la gana, es decir, a dedo. Como ya denunciamos recientemente, el 100% de los negociados del Concello de Pontevedra el año pasado fueron sin publicidad. Y creo que en aras de la transparencia y el buen gobierno, a la que todos los funcionarios públicos debemos aspirar, los contratos negociados de cierta entidad deberían ser realizados con publicidad. Sin extenderme más, me gustaría agradecer el voto a favor de los grupos. Muchas gracias. Muchas gracias, señor Domínguez. Señor... Me sale aquí cambiado, sí, vai. Ten a palabra señor García Legísimo. Ben, bo día a todos e a todas, gracias. En relación con isto, dende o Goberno Municipal e, sobre todo, dende o réxime interior, ou esta Concellería de réxime interior, non un ministro de interior, pois tócanos moitas veces, sobre todo, lidiar co tema da transparencia, tal e como está na lei. Pero ben, a transparencia, tal e como está na lei, non é só eso, o de publicar, sino que hai outras cuestións. Por exemplo, no tema dos negociados, pois hai unha mesa de contratación a que van todos estos e o que está invitada toda a oposición que pode participar con voz nos mesmos. Eso creemos que é unha transparencia máxima que calquer concelleiro dos grupos da oposición podan acudir aí. E en canto á publicación, nós estamos por eso, estamos por outras moitas cousas tamén. O que pasa non se dá chegado a todos. Por exemplo, estamos inmersos e hai, non digo os funcionarios que hai, pero hai algúns dedicados ao tema da implantación da sede electrónica que ten que ver con isto. Hai recursos humanos dedicados a iso e non se pode chegar a todos. E en canto ao dos contratos dos que se fala aquí, os negociados con publicidade e sin publicidade, efectivamente, vanse publicar agora, os do ano 2016, pero coincide co traballo que están a facer no servicio correspondente para elevar o informe ao Consello de Contas. Entón, aproveitase nese momento para facer conxuntamente os contratos. Eu non me atrevería a falar do que di o señor Domínguez, de se é máis doado unha cousa ou outra. Eu si vin como sube os contratos menores, ou a persoa que os fai, e viron como fai, hai unha base de datos, e non lle vou dicir como, pero é sumamente sinxelo. Este outro tipo de contratos, eu creo que non, polo que me din, que non é fácil de subilos, pero non me vou a meter no traballo dos funcionarios de cal é ou non menos doado, fíome do que me din. Agardamos continuar avanzando nesto. Non nos preocupa o ranking que ocupamos nesas distintas publicacións que se van facendo. O que nos preocupa é ir avanzando o que poidamos
pois, en cada vez ter máis cousas colgadas, tanto na página web da sede electrónica como na outra. En eso estamos, pero xa digo, por máis que queremos, pois non damos chegado a todos. Pero, bueno, a transparencia é algo máis que a lei de transparencia. En eso, pois, como decía, están as mesas de contratación para que se acuda a elas. Nada máis e moitas gracias. Moitas grazas, señor García Lejísima. Algúnha outra intervención? Non hai. Sométese o asunto a votación. Votos en contra da moción ningún, abstención ninguna, votos a favor. Apróbase por unanimidade da corporación. Punto número 8, que previamente hai que aprobar a súa inclusión pola vía de urxencia. Os grupos, que opinan? Algún problema? Votamos a urxencia. Por lo tanto, vamos a tratar a moción a proposición do Grupo Municipal do PSDG-PSOE en relación á elaboración dunha ordenanza de vados permanentes. Como non hai ditamen, o portavoz do PSOE, señor Agustín Fernández, ten a palabra. Gracias, señor alcalde. Con respecto a este tema non hai moito máis que engadir do que xa pon a sentencia de marzo deste ano, donde nos dá, digo a todos, un borrapapolvo pola falta de ordenanza de vados ata o punto de impoñernos as costas procesais. A nosa preocupación neste tema é doble. Por un lado, por a inseguridade xurídica que se crea e que incluso permite dudar a posibilidade de cobrar a taxa dado que non se garantiza o acceso aos garaxes. E, por outro lado, tamén preocupa que a inacción do Goberno ante esta situación que afecta a centos de comunidades de propietarios e miles de persoas físicas fai que non movan un papel ata que a situación é denunciada polo Partido Socialista. E as perspectivas non son moi halagüeñas se temos en conta que en este mismo pleno se aprobou por unanimidade, vai a facer agora un ano, a elaboración dunha ordenanza para cobrarlle unha taxa por ocupación de dominio público ás empresas de telefonía móvil, unha ordenanza que permitiría recaudar en torno aos 300.000 euros. E a día de hoxe, a pesar de que se aprobou por unanimidade, non se sabe nada de nada. Como de outros moitos temas que tamén se aproban aquí, que se anuncian e que logo quedan arrinconados. Está claro que existe un problema de xestión no seu grupo, señor alcalde, que irán reconocelo ou non queiran reconocelo, e un problema que afecta aos cidadáns de Pontevedra que ven como este concello vive na parálise. Vive na parálise. Entón, estes temas tamén son importantes porque, sin duda, afectan ao seu propio prestixio. E eu sei que vostede é consciente desta situación, pero me dá que as cousas non acaban de arrancar a pesar dos cambios que vostede introduciu no Goberno. Non se nos pode tachar de oportunistas, porque nós, antes de que salir esta sentencia, xa avisamos da situación. En decembro de 2016, con motivo da reunión que tivemos para tratar de alcanzar un acordo para paliar os orzamentos, nós presentamos unha folla de ruta, unha serie de propostas que ian máis alá do que era o propio orzamento e entre elas iba a elaboración desta ordenanza. Pero, na súa infinita soberbia, vostedes rexeitaron a nosa oferta de colaboración e, a veces, ou casi sempre, a soberbia conduce á equivocación. Nós seguimos dispostos a colaborar, a aportar, porque Pontevedra necesita seguir avanzando. E esta proposta é unha proposta para sacar adiante un tema que é moi preocupante se non se soluciona coa máxima celeridade. Esperemos que vostedes se dean conta e esperemos que empecen por apoiar esta proposta de cara a elaborar unha ordenanza que dé cobertura legal á situación actual. Nada máis. Moitas gracias. Moitas gracias, señor Agustín Fernández. Señora Rey Martínez, ten a palabra. Gracias. Este tipo de mociones que traemos al Pleno a mí no deja de sorprenderme. Es como cubrir una agenda escolar como la que tienen mis hijos para hacer los deberes, instar al Gobierno a que haga su trabajo. Hay como una obviedad a la hora de legislar, a la hora de modificar la ordenanza de circulación, de aprobar la ordenanza de reductores de velocidad. Ciudades como Bilbao ya la tienen a la hora de aprobar la ordenanza para arreglar el aparcamiento de autocaravanas, la ordenanza de venta ambulante, que nosotros también intentamos llegar a algún tipo de acuerdo y presentamos una. Hay que trabajar y aprobar ordenanzas para tener una
base legal y precisamente por eso nosotros apoyamos esta moción del Partido Socialista. Moitas grazas, señora Rey. Señora Moreira, ten a palabra. No, señora. Moitas grazas. Marea Pontevedra votará a favor da elaboración de maneira urxente desta ordenanza reguladora dos vados permanentes, pola razón de non facer dubidar os condutores e condutoras sobre a correspondente sinalización dos vaos existentes, pero tamén para evitar no futuro condenas nos tribunais por carecer desta normativa ao respecto neste Concello. Moitas grazas. Moitas grazas, señora Moreira. Señor Moreira, ten a palabra. Gracias, señor presidente. Muy buenos días. Simplemente, antes de empezar la intervención, dos cosas. En el debate del punto número 6, el concejal, señor González, hizo una serie de alusiones al vicepresidente y al Ministerio Fiscal, algo así dijo. Yo lo que le quiero decir es que, no estando presentes ellos, yo creo que no es de valientes decir estas cosas. Estas cosas, si usted está convencido de ellas, dígalas a la cara, si es que está convencido y cree en ello. Por lo tanto, está documentado que, por otra parte, ustedes muchas veces han comido con empresarios en sitios fuera de Pontevedra y empresarios a los que luego le dieron contratos desde el ayuntamiento. Yo nunca he establecido una relación entre una cosa y la otra, pero sí que está documentado que eso ha existido y otras cosas que han existido, pero nosotros jamás hemos difamado a nadie. Por lo tanto, le quiero decir que si usted... No, revisen las actas, yo jamás he difamado a nadie. He pedido explicaciones sobre cuestiones. A mí jamás me podrán acusar de eso. Y por lo tanto, yo le invito, con toda la cordialidad posible, que lo retire, porque tampoco aporta nada incorporar esto al acta. Incluso sería beneficioso para usted. Y por otra parte, señor presidente, ya lo dije en la Junta de Portavoces, lo anunciamos hace unos días, que habíamos presentado una moción para pedir que se izara de nuevo la bandera europea. Vimos que después de anunciarla la izaron, con lo cual no tenía sentido traerla al Pleno, la retiramos y simplemente pues quiero decirle que, señor Lores, que no vuelva a ocurrir esto, que no vuelva a ocurrir. Y yendo a la moción del Partido Socialista, yo creo que esta moción abunda en un mal, casi en una enfermedad que padece su gobierno, señor Fernández Lores, que es el abandono, la falta de normativa, la falta de regulación. Y tiene que saber usted que la normativa, las regulaciones, sirven para mantener unas normas que se dan para solucionar problemas que se dan en la vida cotidiana y conseguir seguridad, pacificar la sociedad y de tal manera que todo el mundo conozca cuáles son sus derechos y cuáles son sus obligaciones. Y lo contrario es la anarquía, y en la anarquía pues ustedes nadan bastante bien. Ustedes no quieren regular un nuevo plan de urbanismo para Pontevedra, no quieren regular el uso de las bicicletas en el reglamento de circulación del Ayuntamiento de Pontevedra, a pesar de que se aprobó en el Pleno que había que regularlo. No quieren regular, decir qué significa servicios cuando encontramos en la calle una señal que dice prohibido aparcar excepto servicios. ¿Qué servicios? Nadie lo sabe definir porque no está regulado. No quieren regular tampoco el uso de autocaravanas, no quieren regular el mercado ambulante, no quieren regular los veladores, dicen que avanza mucho. Yo a día de hoy sigo sin ver ningún borrador del tema de los veladores. No quieren regular los dispositivos reductores de velocidad. No quieren regular los vados, por lo que vemos. Por lo tanto, no quieren regular nada porque ustedes prefieren vivir en la selva. En la selva es donde vive muy bien y es su hábitat natural el BNG y usted, señor Fernández Lores. Por lo tanto, nosotros, además de un largo etcétera de más cuestiones que podríamos traer aquí al Pleno y mencionar ahora, lo que le vamos a hacer es apoyar esta moción, puesto que es otra cosa más de las que hay que regular. Y desde nuestro punto de vista, la sentencia que ha salido no tiene nada que ver con la falta de existencia de un reglamento, pero creo que es bueno regulamentarlo. Y es positivo no solamente en este aspecto, sino en otros. Por lo tanto, hagan extensivo este acuerdo en cuanto a esta moción a otras cuestiones de la vida que, aunque a ustedes no les afecten, a los vecinos de Pontevedra les afectan en su día a día y a veces tienen muchos perjuicios que no haya una normativa, porque esto al final a lo que lleva es a la gente a pelearse entre sí o a que todo acabe en los tribunales. Y no hay necesidad ninguna si tenemos reglamentado las cosas más importantes del día a día de una ciudad. Por lo tanto, nada más y muchas gracias. Muchas gracias, señor Moreira. Señor García Legísima, tenga palabra. Bo día outra vez. Bueno, agradecer o espírito constructivo da moción
e, sobre todo, o espírito constructivo tamén da ronda de prensa que dou o Partido Socialista cando a anunciou. Nós estamos seguros, xa dicimos que íamos votar a favor, pero estamos seguros de que os cidadáns de Pontevedra actúan de maneira cívica e civilizada neste asunto e continuarán respetando o que hai diante das entradas de garaxes. En canto a que indicaba o señor Fernández que nos movemos ao Río, eu teño que dicir que agardo que estén cívidas porque isto estáse tramitando dende, non sei se anteriormente, pero desde logo desta sentencia sí, a instancia deste concelleiro que asumo a miña responsabilidade de non ter feito antes, descoñecía a falta de existencia deso, e aquí hai a petición dun informe de un servicio do 6/4/2017, que supoño, digo, que estará colgado en Cívidas e non nos estamos movendo a instancia deso. A veces sí, para eso están a oposición tamén, que ás veces nos ilustra, llevo que nos ilustren ás veces de maneira constructiva, sobre todo. Dito isto, pois nada, imos votar a favor e imos tratar de que se solvente isto o antes posible e reiterar o meu agradecemento pola interés constructivo da moción e das intervencións que houve. Nada máis e moitas gracias. Grazas, señor García Lejísima. Algúnha outra intervención? Se non hai intervención, sometemos o asunto a votación. Votos en contra da moción ningún, abstencións ninguna, votos a favor. Apróbase por unanimidade das concelleiras e concelleiros presentes na corporación. Ben, pasamos ao punto número 9. Proposición do Grupo Municipal do Partido Popular sobre a rede de entidades contra a violencia de xénero. Señor secretario, ten a palabra. Moitas gracias, señor presidente. A Comisión do Pleno de Benestar Social, Cultura e Dinamización Sociocultural na sesión do 17 de xullo de 2017 dictaminou a proposición do Grupo Municipal do Partido Popular sobre a rede de entidades locais contra a violencia de xénero, sendo o resultado favorable á proposición cos votos dos representantes do Partido Popular e da representante do Grupo Mixto Cidadáns e a abstención dos restantes grupos municipais. Grazas, señor secretario. Señora Rodríguez Teso, ten a palabra. Moitas grazas, señor alcalde. Bo día a todas e a todos. Poñendo por diante que o CIM de Pontevedra fai un bo traballo, tamén temos que admitir que todo é mellorable. Sempre debemos aspirar a máis e mellor. A rede de entidades locais contra a violencia de xénero creouse vai facer 5 anos en setembro. Os concellos son a primeira liña de loita contra a violencia de xénero. É fundamental ter proxectos de prevención da violencia de xénero e detección precoz de situacións de risco. Tamén é importante mobilizar e implicar a toda a sociedade fronte ao maltrato e generalizar a tolerancia cero contra as persoas agresoras. E debemos fomentar modelos alternativos de convivencia baseados no respecto e na igualdade. A Secretaría Xeral de Igualdade ofrece ás entidades adheridas o desenvolvemento de accións con ese fin. Si de verdade temos interés en loitar contra a violencia de xénero, debemos estar en todos os frontes. A rede galega é un instrumento que pode ser de moita axuda para que o noso concello teña máis armas para usar nesta loita. Cabe resaltar, ademais, que os concellos que estean adheridos á rede terán máis puntuación nas axudas da Secretaría Xeral de Igualdade, tanto nas axudas para o mantemento dos centros de información á muller, como as axudas aos programas de conciliación e corresponsabilidade e o de violencia de xénero, ademais de participar en numerosas actividades como obradoiros, talleres ou actividades lúdicas ou deportivas postas en marcha polo Goberno galego e que non comportan custo económico algún para o Concello e están enmarcadas nos obxectivos de prevención, información, formación e asistencia directa ás vítimas de violencia de xénero e ás súas fillas e fillos. É por isto que presentamos a seguinte proposta de acordo: instar a Xunta de Goberno local a que adopte as medidas oportunas para que o Concello de Pontevedra se adira á rede de entidades locais contra a violencia de xénero. Moitas grazas, señora Teso. Señora Moreira, ten a palabra. Grazas. Como xa ocorreu en ocasións anteriores, resulta contradictorio e impresionante que o partido que goberna na Xunta e no Goberno de Madrid, que son os directamente responsables dos recortes nas políticas públicas destinadas a facer fronte ás violencias machistas, se saquen de pedir que nos demos de alta nesta rede de entidades locais. Pertencer a esta rede nos dá puntos
para pedir subvencións, entón, onde está a igualdade dos concellos de Galicia? Cando o que fai falta son cartos para que as mulleres que sofren a violencia machista poidan facer unha vida digna, para que os efectivos tanto policiais, judiciais e diversos dispositivos técnicos poidan atendelas e garantir os seus dereitos. No papel e no plasma queda moi ben decir o que se vai a facer, pero cos recortes que aplica o partido do seu grupo municipal, o único que amosan é que a loita contra as violencias machistas lles importa ben pouco. Moitas grazas. Gracias, señora Moreira. Señora Castro Rey, ten a palabra. Sí, bo día. O Grupo Municipal Socialista estivose na comisión, pero anunciamos que votaremos a favor neste pleno. O motivo do noso voto a favor é que non podemos rexeitar, non se pode rexeitar calquera axuda, por mínima que sexa, que contribúa á loita contra a violencia de xénero. Entendemos que esta rede presenta moitas carencias, tanto dende o punto de vista económico, xa que únicamente podese optar cada concello a 12.000 euros para axudas destinadas á conciliación, 10.000 euros para axudas destinadas á prevención e tratamento integral contra a violencia de xénero ou 45.000 cando se trata de ayudas para o CIN, e tendo claro en conta que a achega da Xunta é dun 20% e o 80% provén do Fondo Europeo. Tampouco creemos que sea suficiente esas actividades que ofertan, pero o que defendemos nós os socialistas e repetimos ata a saciedade é que para loitar contra a violencia de xénero o que fai falla con urgencia é un pacto de Estado. Un pacto de Estado que teña como fin a erradicación desta lacra, que establezca medidas de carácter transversal destinadas a conseguir unha igualdade real dende o punto de vista tanto educativo, económico, salarial ou social, e, sobre todo, e recalco isto e digo yo, PP, unha maior dotación orzamentaria destinada a educación, prevención, protección e sanción. Entendemos que, mentras se continúe con menudeces e con esmolas ou accións que supoñan máis unha imaxe en cara ao público que a efectividade real, seguiremos cada día con máis mulleres asasinadas. Ainda, a pesar disto, pensamos que, a pensar de creer que non é o suficiente, votaremos a favor, xa que calquera axuda, aunque insuficiente, será ben recibida. Grazas, señora Castro. Señora Gulías, ten a palabra. Non hai nadie máis. Claro, sí, porque xa falou. Señora Gulías, ten a palabra. Moitas grazas, señor alcalde. Boa tarde a todos e a todas. Para anunciar simplemente o noso voto a favor da moción presentada polo Partido Popular. A violencia de xénero debe ser tratado con toda a seriedade e, na miña opinión, é moito máis amplia que a moción presentada ou a loita contra a violencia de xénero do que reflexa a moción presentada polo Partido Popular. Debíamos estudar as causas, debíamos estudar por que nunha sociedade como esta nos estamos acostumando a que cada vez sexan máis as mortas as mans dos seus maridos e incluso este tema afecte tamén ás crianzas. Ata que o coloquemos no centro da xenda política e deixamos de repetir as mesmas cantinelas, non imos a erradicar a violencia de xénero, que solo se combate con políticas feministas, sin medo á palabra e sin medo á igualdade real entre homes e mulleres. Moitas grazas. Señora Rodríguez Teso, ten a palabra. Grazas, señor alcalde. Quería decirlle aos señores da Marea de Podemos que, hai concellos que están gobernados por vostedes que están adheridos a esta rede, tan mala non debe ser, penso eu, non sei. En canto ao que vostedes din, tanto vostedes como os señores do PSOE, do orzamento, que saiban que dende o 2009 ata agora aumentouse un 83,4% o orzamento para a loita contra a violencia de xénero e para favorecer a igualdade. Pasa que o que non se pode estar facendo política con todo. En este eido, nós non queremos que conten con nós para nada para esta loita partidista. Estamos a loitar coas mellores armas posibles contra esta lacra. Como moi ben di a compañeira do BNG, hai que facer moito máis e estamos nese camiño. Moitas grazas. Moitas grazas. Algúnha outra intervención? Se non hai intervención, sométese o punto a votación. Votos en contra da moción. Ningún. Abstencións. 2. Votos a favor. Apróbase pola maioría da corporación. Ben, pasamos ao punto seguinte, que son mocións urxentes, que non hai.
e control e seguimento do goberno local. Punto número 10, dación de conta de modificacións orzamentarias 5 de 2017, 6 de 2017, 7 de 2017 e 8 de 2017. Alguna intervención ao respecto? Se non hai intervencións, queda dado conta. Punto número 11, coñecemento, resolucións e decretos. Alguna intervención? Non hai tampouco intervencións e pasamos ao apartado de preguntas. Hai preguntas presentadas polo Partido Socialista. Señor Agustín Fernández, ten a palabra. Gracias, señor alcalde. Bueno, nos presentamos unha batería de preguntas que vamos a formular aquí hoxe no pleno, pero que acolléndonos ao artigo 122, xa que foron plantexadas por escrito antes de comezo da sesión, optamos pola súa resposta escrita no prazo de 10 días. Pero queremos lelas. Señor Agustín Fernández, a opción do plazo de contestación, en todo caso, é do Goberno Municipal, non é... Non, está no pleno. Está no regulamento. Está no regulamento, sí? Sí. Pois tiña entendo. Artigo 122.1. Non, menor, que as lea. O que pasa é que nós tamén podemos contestar. Se tú os lees... No. O sea, solo preguntas, nós temos que estar caladiños e dentro de días exactamente... Eu non sabía que... No prazo de días, pode ser un pouco antes. Eu non votei este regulamento, pero asumo. Vostede votou non. Vale. Aquí o que pon, no obstante, o autor da pregunta pode optar pola resposta escrita que se fará no prazo de 10 días. Dios bendito. Pois anda que non levamos tempo aquí, esta é a primeira vez que sale esta cuestión. En todo caso, lea vostede o que considere convinte e nós tamén falaremos o que consideremos convinte, supoño. Bueno, pois, como día que el vello dito vaixa... Ten a palabra o señor Agustín Fernández. Bueno, mire, a primeira pregunta. Fai unhas semanas, o concelleiro señor Mosquera, unhas declaracións que fixo unha emisora de radio, veu a xustificar o mal estado de algunhas estradas, dicindo que había baches nas estradas, dicindo que deste xeito tamén se garantizaba a seguridade, xa que obrigaba a reducir a velocidade, e que incluso puxo como exemplo carreteras secundarias de Estados Unidos e de Inglaterra, non? Está grabado, teño corte. Pero debe ser que é moito máis viaxeiro, que falou de Estados Unidos e Reino Unido, non? Entón, eu queremos saber, a nosa pregunta vai nese sentido, si vostede, como alcalde, comparte esta posición do concelleiro señor Mosquera, e se o estado de abandono que presentan moitas das estradas do rural se corresponde con esa estrategia encaminhada a reducir a velocidade. Entón, esa é a primeira pregunta, non? Por outra parte, xa fai máis dun ano que o Goberno Municipal, tamén o señor Mosquera neste caso, anunciou, con todo o luxo de detalles, incluídos medios audiovisuales, a compra duns terreos en unha zona xacente á concesión de Malvar e outro no Burgo. E, pois, incluso nese mesmo acto tamén se falou de que se iba a facer aí un gran parque que englobaría os terrenos adquiridos, incluindo tamén os terrenos de costas que se utilizan como aparcamento disuasorio para instalar circos, etc. O tempo foi pasando, xa vai alá máis dun ano, non? E a mencionada actuación quedouse pois en nada, non sabemos nada, non? Nada se sabe das compras dos terreos, ni moito menos se sabe do parque prometido. E máis agora que se vende a anunciar outra actuación en Mollabao, que parece que é un barrio que se puxo moi de moda últimamente, non? E que choca, de alguna forma, choca con esa actuación anunciada con anterioridade. Por tanto, non sabemos se é porque desbotan a anterior posibilidade ou simplemente porque están descoordinados vostedes, non sei, ou porque hai que facer algún anuncio publicitario de vez en cando, non? Entón, as preguntas son: en que estado de tramitación se atopa a compra dos terreos indicados, que son parcelas privadas, unha, por certo, propiedade dun banco, que últimamente lles gusta moito a vostedes comprarlle parcelas e cosas aos bancos, en Mollabao e en Oburgo. Se hai previsión de plazos para incorporar esos terrenos ao patrimonio municipal e se hai algún tipo de negociación coa Administración do Estado para que a cesión desos terrenos, me refiero aos terrenos de costas e da que eran de Malvar, da concesión de Malvar, se veñen acompañados de algunha aportación económica para o seu adecentamento ou
vai a ter que facerse cargo de todo o custe o propio Concello. Tamén fai uns días o Goberno Municipal veu de anunciar unha actuación na Rúa Rosalía de Castro, en parte da Rúa Rosalía de Castro, consistente en deixar un solo carril, ata máis ou menos a altura da ponte do ferrocarril, e a execución dun novo vial de conexión coa autovía que atravesaría parte desos terrenos que na actualidade son propiedade do Estado. E tamén temos lido a disponibilidade da Xunta de Galicia para a cesión dese tramo onde se pretende actuar sin que na información que se deu tanto dende o Concello cando se anunciou tamén con todo o luxo de detalles se indicase se vai haber algún tipo de aportación por parte da Administración Autonómica. Porque a nós parecenos interesante esa actuación, aínda que nos parece cativa, nos preocupa que sigamos sendo o parvo útil que a Xunta se vaya sin poñer €1 nesa actuación. E como estamos acostumbrados a que estas cousas se anuncian pero logo non se fan, preguntamos que plazos manexa o Goberno Municipal para levar adiante esta actuación? Si existe xa algún anteproxecto valorado? Canto vai a poñer a Xunta de Galicia, dado que a estrada é autonómica, e o criterio que sempre se utilizou no Concello foi que a cesión se fixese previo a condicionamento da estrada ou da parcela pola Administración cedente. De que partida orzamentaria vai a salir a parte que lle corresponda ao Concello? E se hai algún tipo de acordo coa Administración do Estado para a execución do vial de conexión coa autovía. E, por último, e por eso nós decimos que é unha intervención cativa, cal é a razón para non contemplar un carril bici no proxecto presentado? Hai outra pregunta, en este caso iba a ser un rogo, pero como onte parece ser que se empezou a traballar na Rúa Cruz Gallastegui, que xa lle mencionei antes, que era un horror, íbamos a facer un rogo de que se fixera algo ali, pero parece ser que xa está facendo. A pregunta que nos facemos é quen vai a asumir o coste dos arranxos que se están a facer na Rúa Cruz Gallastegui? Se a empresa adxudicataria no seu momento que deixou aquilo moi mal, ou vai a ser o propio Concello. Nada máis, moitas gracias. Xa paso a palabra ahora ao señor Mosquera, pero unha das preguntas, a primeira pregunta que falou, se eu comparto o que dixo o señor Mosquera, dixo, home, simplemente, os portugueses hai, cando a xente fai unha broma, chamanlle brincadeiras, non? A minha cabeciña hasta ahora dame para entender que o que dixo o señor Mosqueira, nunha... Además estaba escoitando, eu me parece, aquel día, non sei onde iba, escoitei. Pareceume unha brincadeira, obviamente, a mí simpática, usted xa sei que non, pero a mí pareceme simpática. Por lo tanto, non teño resposta a esa pregunta porque entendo que foi unha brincadeira, vale? E dito isto, dou a palabra ao señor Mosquera para contestar a pregunta e, en todo caso, ao señor Vicente García Legísima para que conteste a outra. Non sei a quen primeiro. Sí. Bueno, o que non dice unha cousa día que se teñen que contestar por escrito, outra cousa que o que abonda non sobra, señor Mosqueira, ten a palabra. Gracias, señor alcalde. A ver, todos sabemos o que di o regulamento e todos sabemos manexarnos nun pleno, verdad? Entonces, xa que nos deleitou leéndoos aquí, cando todos léramos, pois eu vou a pedir que expresamente o que vou dicir conste nata e antes de día yo comuniquen por escrito. E si, xa ten a resposta por escrita. Por escrito, vale? Claro, porque senón todos sabemos manexar estas cousas, non? Entonces, sobre a primeira e demais, bueno, sacar de contexto que é unha declaración a toda presa, non? E que obviamente era unha mistura da pregunta de que se non había anchos, se non había, se non sei que estaban mal por todo, e demais, pois, bueno, é un deporte que pode facer calquera. Pero o fondo é bastante máis serio. O fondo é bastante máis serio. En dous aspectos, verdad? Un, sempre
sempre temos que escoitar que hai un bache, o que sea, preocupándonos moito máis polo do vehículo que polo do peatón. Cando hai unha beirarrúa, parece que hai moita menos importancia ao asunto. En segundo lugar, con respecto ao fondo, non sei se saben que o Estado, posiblemente, que máis traballou en tráfico foi o Reino Unido. Toda a vida, pero especialmente nos anos 60, con Buchanan, Smet, etc. Vale. E tuvo un plan nos anos 90 de ampliar estradas secundarias, autovías, etc. Tuvo un plan enorme que cando chegou o goberno de John Major, por recomendación dos técnicos, dixeron que mellor non executalo, porque, primeiro, destroza o territorio, segundo, o custe, e terceiro, non está nada claro que mellora a seguranza viaria e nada parecido, senón todo o contrario. E o Reino Unido é o Estado do mundo que ten as mellores cifras en seguranza viaria. Están falando de algo bastante máis serio que dicir, no, ancheeme aquí, que é o que estaban propoñendo, ancheeme aquí, arregle malá, que entonces vamos a ir todos moito mellor. Pois parece ser que quen sabe máis desto ten moitas dúbidas. Que é o que quería referir que non tuve tempo na radio, obviamente, e, polo tanto, coller ten moi mala lectura en términos de mobilidade, coller un comentario dese tipo como algo trascendente cando hai bastante máis de fondo. De feito, se queren, pois, permítanse ou pregunten que mesmo no Reino Unido, Sally Keynes, pois, saca a teoría de disappearing traffic, o sea, que o tráfico igual non hai que favorecelo, igual hai que contelo. El mismo se regula. Ben, eso están dicindo as maiores autoridades do mundo. Ben, o que quere que lle diga? Si quere que, como era aquelo, non, que decía que inventen ellos, non? O sea, que nós xa faremos o que nos pete a destrozar o territorio facendo por todos lados o que se ocurre a calquera, tirando muros históricos, facendo tropecentas cousas. En outro estado resulta que decidiron o contrario. Algúnha razón igual teñen. Vai a saber. Un Estado que ten maior nivel de vida do mundo, como Noruega, ten unhas estradas en canto a anchos e demais, francamente, que xa gustaría teres aquí. Pois será por algo. Se cadre por algo. Non é porque se ocurre ou sean vagos ou non pensen que con meter curvas, túneles e non sei que, pois van a facer maravillas. E cada valoraron que é mellor non facelo. Vai usted a saber cando, por cartos non é que ali sobranche. Ben, con respecto a estrada da Xunta. Si hai un anteproxecto valorado, non teño nestes momentos exactamente que conta, non sei se eran 2.300.000 o que sea, si está falado con todas as administracións, outra cousa é que agora hai que facer os trámites. O último foi facer axustar o proxecto, que próximamente se poderá dar copia, que non aparece todo o feito, habrá que facer os trámites. Que tamén xa anuncio que o trámite máis complexo non é nin os cartos con costas nin coa Xunta, porque ao final sabemos que por aí sería retrasar a actuación moitísimos anos, e non é a nosa pretensión, senón que para atravesar, para crearse no vial, hai que ter un título xurídico. Non hai expropiacións, pero hai que ter un título, digamos, de ordenación do territorio ou urbanístico. Por lo tanto, hai que facer unha modificación do plan ou hai que acollerse á lei de estradas. Esa decisión non está tomada e tomarase a que corresponda en función de que sexa máis breve en canto a tramitación. Eso, basicamente, os prazos dependen deso. Os prazos dependen do trámite urbanístico ou sectorial ou de ordenación do territorio que corresponda ou polo que se opte para poder levar adiante a actuación. En canto ao do carril bici e demais, vamos a ver, o alcalde sempre conta un chiste que pasa por arriba ou por abaixo, é que resulta que hai un tramo onde enlaza máis ou menos con o licenciado Molina, en que xa non entran as rúas decentes en carril, xa non entra. O
Hai un problema físico. Entón, unha de dúas, se agardamos a cambiar o plan, modificar, expropiar, o que haxe que expropiar un lado ou outro, que hai casas, etcétera, etcétera, pois realmente sería demoralo absolutamente sine die. Hai un problema físico. Cando vexan o anteproxecto, as seccións que ten e demais, verán que para poñer unha beirarrúa cumpre accesibilidade, ou sea, un 80 libre, para poñer dúas e poñer un carril de circulación, que creo que non pode levar en 350, ten que levar 320, o que sea, non dá máis, non dá. Entón, facer un cacho e deixar de facer outro sería un pouco absurdo. Sería un pouco absurdo. Sin entrar na discusión de que problemas crea un carril bici cando hai todas as fachadas por diante. Porque para entrar no garaxe hai que deixar que se cruce o carril bici, para non sei que hai que deixar, para non sei que, con todos os problemas que crea eso. Sin entrar xa neso, que habría que estudalo. Simplemente hai un problema de sección. Non dá. Tenemos que resolverlo de alguna maneira. É mellor poñer unha beirarrúa amplia que non compatible bici peóns, que eso sí se dá en ese cacho malamente, moi malamente, ou é mellor, habrá que buscar esa solución, pero que é o carril bici en sí é que simplemente é un problema de que non colle. De todas maneiras, o proxecto, xa digo, está en fase de anteproxecto moi avanzado, cando se faga o proxecto, cando se mide, pois volverás a considerar, pero o que non colle, non colle. Ben, a miña idea de contestar aquí non é darlle a resposta neste momento, pasadientouse o señor Mosquera tamén, ao señor Fernández, sino é que quede grabado, porque son os que se dice ás veces, e igual despois non me acordo de contestar. Entón, prefiero así, que queda na acta, e é unha resposta rápida. En canto ao terreno do Burgo, o terreno do Burgo hai un problema en relación coa documentación dos propietarios e co rexistro da propiedade que están a solventar. No momento que se solvente, pois iniciarase o trámite, non lle podo decir o tempo porque depende dos propietarios desa esquina que hai ali. E en canto ao de Mollabá, ou a propiedade que foi de Malvar, pois hai un problema que, en principio, no rexistro da propiedade está inscrita os 2.000 e pico metros que perteneceron a construcións José Malvar e 3.000 e pico que son de costas. E o que non dan é regularizado esa situación. Nós ainda estivemos, creo que hai un par de meses, o señor secretario, hoxe aquí no pleno, quen lles fala en costas, e non teñan solventado ese problema de arreglar o do rexistro da propiedade e, consecuentemente, o título. No momento que se soluciona ese, pois seguirás adiante co expediente. Agardo que cando teñamos a acta, pois darase traslado dele. Moitas grazas. Moitas grazas, señor García Legísima. Teño aquí varias palabras pedidas. Vamos a empezar... Unha pregunta. Que pregunta era? De Cruz Gallástegui. Pois nada. Señor Gómez Xunqueira, contesta a pregunta e logo pasamos ao siguiente. Grazas. Pontevedra, non sei se esta era das que había de contestar en 10 días, en tal caso, tamén que se lle dea traslado. Esta non fai falta. Vale. Ben, vale, pois nada, contestamos. Pontevedra ten empresas punteiras en moitos sectores, e moitas delas caracterizadas, como ben sabe a miña compañeira Anabel Gulías, polo inmenso traballo que se fai en I+D, en I+D+I, en deseño, en desenvolvimento de produtos, etc. E unha delas, ainda que por usted lle pareza sorprendente, é Copsa, que utilizou un tipo de asfalto que pola combinación de resinas, tintes que eleva, etc., na Rúa Cruz Gallástegui, pois é un produto punteiro. Na súa adaptación, tanto ao espazo como á climatoloxía de Pontevedra, houve que facer importantes cálculos, deseños, pero ao final é unha obra que teñen que facer as persoas sobre o terreo, e aí pois hubo algunha pequena disfunción que provocou os problemas no asfalto dos que vostede ten constancia e deixou traslucir na súa pregunta. Saber cal eran eses problemas, levou o seu tempo, porque isto precisa un estudo e un importante traballo. E a propia empresa faise cargo dos gastos, porque as empresas de Pontevedra son punteiras e estamos entre todos e todas facendo
un importante esforzo para que se promocionen e teñan traballo. Neste caso, coa empresa COPSA, tamén. Moitas grazas. A min tamén. Bueno, eu simplemente para decir, eu intento ser respetuoso co regulamento orgánico dos plenos. E vostedes a veces tamén son rigurosos no cumprimento deste regulamento. Recordo cando non se pudo presentar unha interpelación ao señor alcalde porque se estaba fora de plazo por un día. E non hubo forma, porque o regulamento di que ten que ser así. Entón, se se aplica o regulamento tan estrictamente para que non se lle poida interpelar a vostede, tamén debe utilizarse co mesmo sentido estricto cando se pide que a contestación sexa por escrito. Entendo eu, con excepción da pregunta que contestou o señor Gómez Xunqueira, a cual lle agradezco. Pero creo que hai que utilizar a mesma vara de medir cando se trata de vostede, cando se trata da oposición. Vale, moitas gracias. Señor Agustín Fernández. Señor Abal, ten a palabra. Gracias, señor alcalde. Ahora que habemos reglamento, que por fin se llegó a un acuerdo, no nos vayamos ahora a enzarzar en el tema de las preguntas nuevamente, porque vamos a tener que regular el tiempo de las preguntas, entonces volveríamos al principio y otro año más. Bien, yo tenía, antes de hacer la pregunta, y permitiéndome un poco esta permisividad, decirle al señor Gómez Xunqueira sobre su explicación que, hombre, debieran haber aprendido ya del cruce de Benito Corval, donde actuaron 3 o 4 veces y el problema fue similar. Entonces, bueno, a ver si de esta vez toman nota y no cometen los mismos errores conjuntamente con los técnicos. Y mi pregunta es una pregunta recurrente, que le gusta mucho al señor González Carballo, y es referente al tema de la renta social municipal, si sigue evolucionando favorablemente. Este es el último pleno, el siguiente ya será en el mes de septiembre, si vamos a tener algún avance, nada más. Señor González Carballo, cando lle dé ao couso, ten a palabra. Moitas grazas. Voulle contestar algo diferente. Xa temos un anteproxecto de ordenanza para posteriormente vai antes que as outras ao pleno. Rodríguez Teso, ten a palabra. Grazas, señor alcalde. Hai xa un tempo aprobouse neste pleno redactar unha ordenanza de benestar animal. A nosa pregunta é saber en que punto está a redacción desta ordenanza. Me parece que vamos a ter que contestar por escrito. Ou por escrito ou contesta tú, sí. Pois... Estupendo. Señora da Silva, ten a palabra. Grazas. É que ainda onte mesmo estiven falando co director xeral ao respecto de como van os traballos, porque estamos traballando en varias ordenanzas simultaneamente. Bueno, pues, na de veladores, como decía, na outra, estamos traballando tamén nunha nova ordenanza de ruidos, e nesta unha técnica municipal estivo facendo un traballo de, bueno, o que se adoita facer cando se fan ordenanzas ou leis de dereito comparado, de recoller as ordenanzas pois máis avanzadas que hai en distintos concellos e cidades do Estado para facer unha recopilación, e ten varias preseleccionadas que nos vai, bueno, a min quedaron onte de remitir máis para logo empezar a traballar en base a iso no que sería a elaboración da ordenanza, e a partir de aí sería cando se poría todo o mecanismo de exposición pública do obxeto da ordenanza, etcétera, etcétera. Pero, bueno, que sí que están os servizos traballando nela. Moitas grazas, señora da Silva. Pois, algún rogo? Un rogo. Máis de un rogo. O señor Agustín Fernández está moi prolífico hoxe. Ten a palabra o señor Agustín Fernández. Bueno, pois o primeiro rogo é un rogo para o señor Gómez Xunqueira, non? A fío da contestación da pregunta, como non pode haber debate nas preguntas, eu o que lle pido que antes de actuar nunha rúa voten ben os cálculos, non? Porque
Eu non sei se a tecnoloxía é punteira, non é punteira e tal, pero o resultado de Cruz de Gaste foi catastrófico. Catastrófico. É dicir, só había que pasar por ali. O asfalto se desfacía, sobre todo na entrada dos garaxes se desfai. Totalmente, e non leva nada de tempo, nada de tempo. Por lo tanto, algún cálculo se tuvo que facer mal. Por lo tanto, eu lle rogo que sea máis vixiante en esas situacións para que non se produzcan estas cuestións que quedan mal, porque é unha obra que mellor ni siquiera se tiña por que facer, pero ainda por riba que se faga mal, pois queda bastante mal. E en cuanto ao rogo, xa entrando directamente, son dous. Un é relativo á estrada provincial EP18, que cruza a parroquia de Santa María de Xeve, e que en algúns tramos presenta un estado bastante lamentable. Son zonas estreitas, a veces non caben dous coches, o firme está en bastante mal estado, leva moito tempo sin mantemento, incluso recentemente se produxe un desprendemento ao paso dun camión que volcou, afortunadamente non tivo consecuencias personais, pero permitiu visibilizar que hai unha situación que hai que correxir. Entón, o noso rogo vai encamiñado a que o señor alcalde inste a Diputación Provincial a actuar de xeito integral nese vial. Entón, como ademais o diputado que é encargado desos temas é do seu partido, pois igual poden incluso falar con el. O seguinte rogo é o rogo sobre a rúa Diego Sarmiento de Acuña, que está na Parda, e na que se atopa a Escola Galiña Azul na Parda. Se se dá unha voltiña por ali, verá que as virarrúas están bastante mal, están na parte das ervas, se atopa un estado de bastante deterioro, con moitas losetas levantadas, que dende logo non favorecen moito o tránsito de pais e nais que van a levar os nenos ou nenas a Galiña Azul. Por tanto, rogamos que ademais que se atenda o rogo e procedan a arranxalo canto antes. Nota desas cuestións que nos plantea. A primeira que plantea como que podemos tomar nota, pero non sei o señor Demetrio, e máis eu, non facemos asfalto nós, non? Claro, entón, ni somos técnicos municipais, dicir, oiga, isto vai quedar ben, logo resulta que non queda, en todo caso, me pode pedir certa xeridade a reparar o que quedou mal, porque quedou mal, pero se a empresa se fai cargo, non será responsabilidade do alcalde ni do señor Demetrio, non? Porque hasta ahora, como técnicos en asfalto, non somos. Distintos tipos de asfalto, porque parece que todo é responsable o alcalde, o concelleiro, di, oiga, mire usted que somos 600 personas traballando no concello, e uns teñen unhas responsabilidades, outras teñen outras, non? Pero esa técnica de botarlle a culpa ao alcalde de todo está moi ben para cando hai xente no pleno. Outra pregunta ahora, creo que pideu antes a señora Beigón, me parece. É verdad, sí. Vai. Eu non adoito a contestar aos rogos, porque non son para iso, pero hoxe deixou vostede traslucir un par de cousas. Hai unha que xa lle dixo ao alcalde, mire, vai contar unha cousa. A filoloxía é a arte de interpretar e entender e conservar os textos no seu contexto. Por iso as persoas, cando estudamos filoloxía, saímos dali e sabemos de casi todo. Pero logo, co tempo, imos esquecendo. Entón, entre o que esquecemos e o que nunca soubemos, é ben difícil que eu saiba facer esas combinacións de resinas, asfaltos e combinalas co tempo. Entón, co tempo climatolóxico, quero dicir. Entón, é difícil que saibamos desto. Eu asúmolle moitas responsabilidades, pero esa é complicada. Técnicos ten a Santa Madre Igrexa que saben facer estas cousas, vale? Que era un pouco o que lle estaba dicindo o alcalde. Pero o que sí é verdade é que o resultado da obra non foi catastrófico, home. A ver, levantouse un pouco, sobre todo nos bordes da rúa e algo superficialmente, o asfalto, vale? Un pouco. Pero, claro, eu xa sei que se vostede compara iso co resultado da práctica totalidade das obras que fai este Concello, non que facemos nós, que fai este Concello, que quedan dunha calidade excelente, pois entón di vostede catastrófico, pero, home, póñase vostede no contexto, non no contexto tan escueto do ben que facemos nosas cousas. E, por último, eu creo que, cando lle decía antes que temos que garantir a promoción das empresas de Pontevedra, incluso estas cousas teñen que servirnos para garantir a promoción das nosas empresas. A empresa cometeu un erro pequeno, solucionouno, e ela mesma ocúpase de leválo á práctica. Iso di moito a favor da empresa, e sobre iso é sobre o que deberíamos facer fincapé desde este pleno municipal.
Vale, moitas gracias. Sí, pois sí, igual a partir de ahora hai que pasarme este un pouco rogos. Non, decía que, quero dicir que hai unha responsabilidade política en todo, para ben e para mal. E cando se fan as cousas ben e un se gaba de que se fan ben e as vende como que se fixeron ben porque el fixo ben as cousas, como político, cando se fan mal, tamén ten que asumir eso, porque a responsabilidade política non só está para cando se fan as cousas ben. Por lo tanto, é evidente que vostede non saberá de asfalto, pero vostede ten unha responsabilidade política. E se non, non se gabe cando as cousas salgan ben. Home, e decir que son pequenas cousiñas, mire, a calle Crudeste está moi mal. As entradas dos garaxes están absolutamente levantadas e leva moi pouquiño tempo. Imagínese, se a empresa non chega agora, non chegaba o inverno. Por tanto, algo mal están. Pero hai máis cousas. Por exemplo, as beirarrúas están sendo utilizadas como aparcamento disuasorio. Ao facer de plataforma única, as beirarrúas están sendo utilizadas como aparcamento disuasorio. Están sempre cheas de coches. Por exemplo, non hai contedor verde. Non hai. Teñen que ir ás rúas laterais, as rúas perimetrais, porque ali non hai. Sabe por qué? Sabe por qué? Porque non pode coller a pinza do... Entón, claro, é dicir, que a rúa está, que ten pequenas cousiñas, non é certo, señor Gómez Xunqueira. Ten moitos problemas bastante graves. Hai bolsas de basura todos os días tiradas polo chan abertas polas gaivotas. A mellor é un problema incívico, a mellor non é un problema seu, pero vostede ten unha responsabilidade política porque para eso está gobernando, para o bo e para o malo. Entón non se pode agochar detrás dos técnicos cando as cousas van mal e poñerse diante dos técnicos cando as cousas van ben. Eso non funciona así, señor Gómez Xunqueira. Eso non funciona así. Os técnicos terán a súa responsabilidade e vostede e o señor alcalde tamén teñen a que corresponde. Por tanto, non se intenten esconder detrás dos técnicos cando as cousas van mal. É dicir, non, isto é cosa de los técnicos. Pero cando van ben, que yo soy el mejor del mundo. Non funcionan así as cousas. Grazas, señor Agustín Fernández. Señora Rodríguez Teso, ou Abeigón, era o señor Abeigón antes. É que marcou antes, Gracias, señor alcalde. Yo tengo dos ruegos telegráficos y uno breve. En el primero se me adelantó el señor Fernández don Agustín, al que le indicó que la calle Castelao es una calle contigua y tiene absolutamente toda la razón en lo que demanda y en lo que solicita, porque en la calle Castelao todavía siguen sin ponerse los contenedores, con lo cual, si lo estiman, por favor, no se olviden de reponerlos. El segundo es que los vecinos de la calle Lepanto siguen a la espera de una reunión con usted, o si no puede, pues con alguno de sus concejales. Y el tercero, que me permita dar las gracias públicamente al presidente del Ilustre Colegio de Médicos de Pontevedra, el señor don Luis Campos Villarino, por el ofrecimiento que ha hecho esta corporación a través de mi persona para que, si fuese preciso, en relación a la moción que se aprobó en este pleno de forma unánime de dotar con desfibriladores las instalaciones deportivas y otros edificios municipales del Ayuntamiento de Pontevedra, se imparta de forma totalmente gratuita, subrayo esto, totalmente gratuita, toda la formación y el asesoramiento que se pueda precisar para el manejo de los mencionados equipos, lo cual yo ahora les traslado, dándose por enterado, pues, todos los concejales de este gesto de generosidad y profesionalidad del Colegio Médico, de su presidente y de su Junta Directiva. Muchas gracias, señor alcalde. Gracias, señora Rodríguez Teso, ten a palabra. Gracias, señor alcalde. Presentamos un rogo feito por veciños de varias zonas de Pontevedra sobre a presencia de roedores en algunhas rúas e parques. Solicitamos que se faga unha desratización e se controle o crecemento destas colonias de animais que son tan prexudiciais e insalubres para a poboación en xeral. Moitas grazas. Grazas, señor Moreira. Señora Moreira, perdón. Marcou, sí. Señora Moreira. Moitas grazas. Nos solicitamos... Temos un rogo, adopción de medidas urxentes por parte do Goberno Municipal para a limpeza de ervas e matos en beiras rúas, cunetas e bordes de diversas rúas, travesías da cidade e no ámbito periurbano. De xeito especial, reclamamos atención para moitas rúas do barrio de Monteporreiro, que presentan un abandono manifesto. Tamén de Mollabao, pasando por Praceres, Estribela, as contornas do río Lérez nas Corvaceiras, na Rúa Uruguai, Bos Aires ou diversos barrios como Fontesanta, A Parda,
Conde Bulgallal, as beirarrúas presentan cantidade de ervas e pequenos matos que, ademais do aspecto e falta de mantemento e abandono, causan molestias aos peóns e mesmo chegan a impedir o tránsito normal. Para a Marea Pontevedra esta situación non é admisible, dado que a cidadanía de Pontevedra está desembolsando importantes cantidades por un servicio privatizado como é o da limpeza viaria. Neste contrato queda claramente establecida a obrigatoriedade de manter en perfecto estado a limpeza das beirarrúas, bordos e cunetas, polo que nos vemos na obriga de reclamar o seu cumprimento, no exercicio de fiscalización do Goberno e defensa dos intereses veciñais. Por último, Marea Pontevedra quere manifestar o seu compromiso coa remunicipalización dos servizos, recuperación para o público como garantía dunha mellor atención ás necesidades da cidadanía e o aceitado cumprimento das competencias municipais. Moitas grazas. Grazas, señora Moreira. Ben, máis preguntas? Non hai máis preguntas e máis rogos. Pois moitas grazas a todos. Levántase a sesión. Está a pensar que...